Muy bien. Vamos ya entonces con este pleno extraordinario. Hoy día 23 de julio, cuando son las 9:02, 9:03 deben ser. Orden del día para la sesión extraordinaria del Pleno del Ayuntamiento de Ourense del día 23 de julio del año 2024. Y tenemos 6 puntos con debate y votación, teniendo en cuenta que son puntos todos del área estrictamente económica, pues no se va a hacer obviamente un debate conjunto, son debates separados, pero bueno, muchas cosas serán comunes, así que apelamos a la brevedad y a la síntesis o concreción o lo que quieran. Sobre todo lo digo por ustedes. Entonces, el primer expediente, punto número 1, es un expediente de moción de crédito, modalidad de créditos extraordinarios, MP, y es el 1P/2024, o sea que sería el primer expediente de moción de crédito del año, 1P/2024 . Estamos con una aprobación provisional. Este expediente tiene la palabra el señor secretario. Sí, buenos días. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade coa proposta da Concellería Delegada de Facenda de 2 de xullo de 2024, a Comisión de Pleno, por 4 votos a favor do Grupo Municipal de Democracia Ourensana e 5 abstencións do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, do Grupo Municipal Socialista e do Grupo Municipal do Partido Popular, adopta o seguinte acordo: dictaminar favorablemente e levar ao Pleno a seguinte proposta. Primeiro, aprobar a modificación orzamentaria 1P/2024, utilizando a figura dos créditos extraordinarios de acordo co seguinte contido. Rehabilitación edificio sito na Praza Trinidade 5 para sede oficina rehabilitación do conxunto histórico da cidade por importe de 400.000 euros. Este acordo será inmediatamente executivo, de conformidade co previsto na disposición final trixésimo primeiro do Real Decreto Lei 6/2022 do 29 de marzo, por lo que se adoptan medidas urxentes no marco do Plan Nacional de Resposta ás consecuencias económicas e sociais da guerra de Ucrania. Segundo, que este expediente de modificación de crédito sexa exposto ao público polo prazo de 15 días hábiles logo do anuncio no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios da Corporación Municipal, durante os cales os interesados poderán examinarlo e presentar as reclamaciones que estimen oportunos. Estas reclamaciones deberán sustanciarse dentro dos 8 días seguintes á presentación, entendéndose desestimadas de non notificarse a súa resolución ao recorrente dentro de dito prazo, en cumprimento do dispuesto no Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, por lo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais en concurrencia co recollido na disposición final trixésimo primeiro do Real Decreto Lei 6/2022 de 29 de marzo, por lo que se adoptan medidas urxentes no marco do Plan Nacional de Resposta ás consecuencias económicas e sociais da guerra en Ucrania, que modifica o Real Decreto Lei 36/2020 de 30 de dicembro, por lo que se aprueban medidas urxentes para a modernización da Administración pública e para a execución de plan de recuperación, transformación e resiliencia. Muy bien. Por parte del Grupo de Gobierno y Democracia Ourensana tiene la palabra el concejal Francisco Lorenzo. Serán 6 minutos. Perdón, 5. Joder, qué lapsus. Cuando quieras. Es porque antes eran 6. Sí. Vale. Gracias. Buenos días a todos. Bueno, como todos sabéis, o la mayoría saben, en el marco de los fondos europeos que salieron de rehabilitación para edificios de titularidad municipal, que salieron en el año 2000, finales de 2022 y se acabaron resolviendo en 2023, el Ayuntamiento, a finales del año 2023, concretamente aproximadamente en noviembre, consigue unos fondos para rehabilitar el edificio situado en Trinidad 5, con el objetivo de ampliar el edificio en el que actualmente está la Concejalía de Urbanismo y así poder dotarlo de mayor funcionalidad y operatividad. Este proyecto, la subvención que se presenta, obtiene una financiación por parte de estos fondos de 608.224,34 euros. Esto no supone la financiación completa del proyecto, sino que el ayuntamiento tiene que poner aproximadamente un 40% de financiación. Una vez que se acabó de redactar el proyecto de ejecución y actualizados los precios, así también como teniendo en cuenta algunos gastos que hay que incurrir y que no son subvencionables, el importe necesario de aportación municipal asciende a 400.000 euros, que es lo que venimos a tratar de dotar hoy aquí a este pleno. La modificación que traemos, el dinero que se pretende dotar, el objetivo es sacarlo de una partida que tiene excedente presupuestario respecto al presupuesto prorrogado de 2020, que es la partida correspondiente al canon de vertido que se hace a Confederación Hidrográfica. Esta partida, que en 2020 está dotada con 837.000 euros, a partir de que la EDAR de Reza entre en funcionamiento en plenitud, las liquidaciones que venimos pagando a Confederación por tema de canon de vertido son menos de la mitad de lo presupuestado, con lo cual, como hay un informe en el expediente favorable del servicio de que esto no supone ningún problema, pues se pretende sacar este excedente, este dinero que se iba a quedar sin gastar, para la aportación que necesitamos para completar completar el proyecto de ejecución. Una vez que sabemos de dónde se va a sacar este dinero y se propone una modificación de crédito que se pasa a informe de gestión presupuestaria que, como todos saben y pueden ver en el expediente, hace una serie de observaciones al respecto. Estas observaciones tienen que ver con varias cuestiones. Una de ellas es el tema del plazo de ejecución de la subvención, el cual se rebate tanto por asesoría jurídica como en el informe propuesta de la concejala de Hacienda cuando lo mandamos a intervención el informe, en el que hay un error o una mala interpretación de cómo está presentado el cronograma de la subvención cuando habla de el plazo de licitación. El plazo de licitación va desde que se inicia la licitación hasta la adjudicación, con lo cual se considera que vamos en plazo suficiente como para tenerlo adjudicado y las obras empezadas en noviembre de este año, ya que tenemos el proyecto básico y de ejecución aprobado, la memoria aprobada, y lo único que necesitamos es dotar el dinero para licitar. Tanto es así que el informe propuesta de la concejala de Hacienda se manda el expediente a intervención y el día 21 de junio de este mismo año el informe de intervención es favorable al respecto, con lo cual no hay ningún problema para esta modificación. Por tanto, venimos a pedir que nos apoyen esta modificación. Yo creo que es algo tanto positivo para el ayuntamiento porque por la mejora de las infraestructuras existentes, las condiciones de trabajo y poder ampliar y trabajar en unas mejores condiciones, y además sería la oportunidad de no perder unos fondos europeos que suponen, 600.000 euros que se perderían. Nada más. Muy bien. Vamos con el siguiente turno, que sería BNG, por favor. Será el señor Puga, cuando quiera. Moi bo día. Despois de explicacións máis técnicas sobre o expediente que fixo o concelleiro, vámoslle facer algúns matices, non? Porque efectivamente este expediente trátase da recuperación dese edificio da Praza da Trinidade para destinalo á oficina de rehabilitación, non? Un proxecto que, a verdade é que visto técnicamente, pois é un proxecto bonito, non? Digo que imos facer algunha matización porque, curiosamente, foi o actual goberno o que desmantelou a oficina de rehabilitación, non? Hai 3 anos, é conveniente que se saiba que alí estaban traballando 12 persoas, non? 2 no equipo xurídico, 2 aparelladores, 4 arquitectos, 3 administrativos e un delineante, non? Logo pasáronse a estas persoas a urbanismo, efectivamente o concello, o grupo de goberno organiza o concello como mellor considera, pero a realidade é que hoxe, tal e como dixo ademais o propio concelleiro na xunta de área última, non saben se están 3 e algún máis, parece ser, traballando en esto, non? Efectivamente, o proxecto ten esos 608.000 euros de fondos Next Generation aprobados, non? É un proxecto prácticamente dun millón de euros, pero bueno, vai haber custes a maiores. Aparte dos que dixo o concelleiro, pois supoño que habrá que meterlle mobiliario e non ha ser barato, non? Pero bueno, en todo caso, un proxecto que sí, certamente merece a pena. E como ten fondos Next Generation, imos aproveitar pra desmontar en parte unha desesas mentiras completas ou verdades a medias que di o propio alcalde, non? Ao respecto do funcionamento dos funcionarios e funcionarias deste concello. É conveniente saber, e dicilo, que este expediente de rehabilitación desta Praza da Trinidade número 5 foi un proxecto feito por funcionarios do propio Concello. Un proxecto, xa digo, aparte estéticamente moi bonito, que obtivo nesa tramitación da axuda que falaba o concelleiro unha puntuación de 59,83 puntos e que na convocatoria do ano pasado contrasta con outro proxecto que presentou tamén o Concello de Ourense, que tivo 41,75 puntos, que foi o da Cadea Vella, que por tanto que se quedou fora, que se quedou sin subvención. E por que digo que isto retrata as súas mentiras? Pois porque este proxecto que fixeron os funcionarios do Concello de Ourense, que tivo o 59,83 puntos, non tuvo custes para o erario público deste Concello. Sin embargo, o que se quedou fora da Cadea Vella, ten pendiente, aínda ten a pufo, o pago á persona que realizou o traballo de 17.000 euros, máis outro que non sabemos se está pagada a factura ou non, de outros 19.000 euros por tramitar o expediente. E quedouse fora. Por lo tanto, sí, non poña cara de extraño, se non pregunto ao seu concelleiro. Por lo tanto, a diferencia de que se faga por parte técnicamente dos equipos do Concello de Ourense a que se faga por unha empresa privada, pois é que un entrou e outro quedouse fora, non? Pero, bueno, en todo caso, como decía o concelleiro, o expediente está correctamente construído, por lo tanto, dende o BNG ímolo apoiar, non sin antes advertir dun risco. Xa sei que hai un informe dos servicios xurídico, do asesor xurídico, que dice que ese período de adxudicación é o que debe terse en conta e non o de licitación, pero estos son fondos europeos, non se andan con bromas. Está todo metrado, o procedimento administrativo é o que é, e o último prazo de licitación é do 10 de xullo. Sería conveniente que lle comunicaran, ese informe do asesor xurídico para que teñan constancia no Ministerio e que despois quede no expediente, a posibilidade de facelo todo o 10 de outubro, co período de adxudicación, porque senón corremos o risco de quedarnos sin esos 608.000 euros, igual que aconteceu coa subvención de fondos para a Praza de Abastos, non? Por o momento nada máis. Bueno, tremendamente mal razonado y además contando mentiras, luego le replicaré, señor Puga. Luego le replico. Natalia Benéitez, del BNG. De Natalia Benéitez, del Partido Socialista. Do PSOE, por agora, eh? Fallida candidata. Bo día a todos e a todas. Bueno, un pouco na liña tamén do compañeiro, sí, do BNG. Nós non podemos esquecer neste concello, e así o denunciamos no anterior mandato, o desmantelamento do que era a oficina do Peri na Rúa Primavera, onde traballaban todas esas persoas, e que foi unha inquina persoal do actual alcalde de Ourense pola falta de interese que tivo sempre e dinamitación das políticas de vivenda e de rehabilitación urbana neste concello. Por eso agora, cando escoitamos ao concelleiro de Urbanismo falar de mellorar as condicións de traballo desas persoas, que agora son moitas menos e que se atopan hacinadas na Concellería de Urbanismo, a verdade é que nos resulta moi curioso. Dito esto, sí, é un proxecto que concorreu a esa convocatoria de fondos Next Generation. Había tres proxectos que se presentaron por parte do Concello de Ourense a esa convocatoria. Un deles era o da Cadea Vella, como ben decía o compañeiro Puga, outro era tamén as obras de rehabilitación neste edificio do Concello, e este último que é a rehabilitación do edificio sito na Rúa Trinidade 5. Dos tres proxectos, o único elaborado por técnicos municipais e que non custou nin un euro ao erario público foi este, e foi o único que acadou a puntuación e ao que lle foi concedida a subvención. Os outros dous, que se adxudicaron a dedo a persoas profesionais particulares, non acadaron a puntuación necesaria e foron desbotados polo Ministerio. Ben, que decimos nós deste expediente? Lóxicamente, hai unha parte importante, un 60% que corresponde a fondos Next Generation, e agora dotaríase, digamos que a partida orzamentaria que corresponde á financiación do Concello. O Ministerio ingresou esos 600.000, pouco máis de 600.000 euros, o 8 de setembro do ano 2023. Xa fai case un ano. Mentres tanto, o Concello, como sempre, a pesar de ter o proxecto redactado e parte do procedimento listo, Tardou case un ano, estamos en xullo, para traer aquí esta modificación de créditos para dotar a partida correspondente que permita desbloquear os prazos do proxecto. Case un ano. Para nós non existe unha vontade política real para levalo adiante. E o sabemos desde fai tempo, porque se dinamitou esa oficina do PERI, porque levamos anos sen que se convoque esa comisión do Plan Especial das Burgas, no que participamos os grupos políticos, e porque todas as políticas de vivenda, incluso o Rexurbe, vai tarde, mal e arrastro. Polo tanto, nós, loxicamente, non imos a estar en contra de algo polo que apostamos cando estivemos no goberno e tamén na oposición, pero tamén advertimos claramente de que existe un risco, igual que noutras subvencións deste carácter, de que esos fondos do Ministerio, 600.000 euros, poidan non chegar a executarse e se poida perder a subvención como pasou noutros casos, porque os prazos son irreais totalmente e non existe unha coordinación entre o Concello de Ourense, neste caso e a Concellería de Urbanismo e a oficina do PERI co Ministerio para notificar todos estos cambios. Pode pasar, agardamos que non, por suposto, pero urxiríamoslle que cumpran, que se poñan as pilas e que non perdan esta oportunidade de volver a ter unha oficina do PERI decente e un edificio novo rehabilitado no casco histórico que está caendo a cachos desde que gobernan vostedes. Polo tanto, máis nada pola miña parte, se hai algunha aclaración máis, intervirei na segunda quenda. Moi bien. Está caíndo a cachos cando gobernaban ustedes tamén, eh? Xa leva décadas caíndo a cachos o edificio, eh? A ver si va a empezar, que empezou a caer a cachos cando entramos nós. Bueno, Partido Popular, por favor, es Sonia Ogando, exconcelleira de Urbanismo. Cuando quiera, Sonia. Gracias, señor alcalde. Muy buenos días. Tras escuchar las intervenciones de mis compañeros, no voy a repetir un montón de datos técnicos que se han dado, pero decir que este expediente me toca muy de cerca y me voy a explicar. El 11 de marzo de 2022 se publica una orden del Ministerio para la concesión de ayudas para la rehabilitación de edificios de titularidad pública por concurrencia competitiva. Cuando sale esa orden en marzo del 2022, estaba el Partido Popular en el cogobierno y yo tenía asumidas las competencias delegadas de urbanismo. Yo decidí solicitar esa ayuda para el edificio de la Trinidad 5 para albergar la nueva sede de la Oficina de Rehabilitación del Casco Histórico de Ourense. A esa línea 2 se le exigía un presupuesto mínimo de medio millón de euros y aumentaba el plazo límite para la finalización de las obras. Señor Puga, es cierto, en ese momento el Ayuntamiento de Ourense solicitó 3 actuaciones y se anunció a bombo y platillo en todos los medios y en redes sociales que solicitábamos más de 4,7 millones de euros en fondos europeos por la rehabilitación integral de la antigua cárcel, la rehabilitación integral de este edificio en el que nos encontramos y el edificio de la Plaza Trinidad 5. La antigua cárcel y el edificio en el que estamos los asumió directamente Alcaldía, encargando los proyectos fuera del ayuntamiento para conseguir una posible subvención de 4.016.329,83 euros. Ambos proyectos fueron denegados y, repito, los asumió directamente Alcaldía. Sin embargo, el proyecto de Trinidad 5, mucho más modesto en cuanto a cantidad de dinero, pero no en cuanto a calidad, fueron asumidos directamente por 2 arquitectos municipales. Además, saben ustedes que siempre aposté por ellos y los encontronazos que tenía con el señor alcalde en cuanto a la oficina de rehabilitación. Era para una subvención de 608.224,43 euros y esta subvención sí fue concedida. Señor Lorenzo, fue solicitada por el Partido Popular en marzo de 2022. Otra cosa es que un año más tarde se dicte resolución provisional y una resolución definitiva el 22 de junio de 2023. Dicho esto, las bases reguladoras para la concesión de estas ayudas establece que hay que establecer un cronograma de las actuaciones con sus fechas correspondientes y, además, hay que informar al Ministerio cada 3 meses o informarles de las posibles modificaciones. Pues a día de hoy no se cumple ni una cosa ni la otra. Si examinamos el cronograma enviado al Ministerio, el proyecto de ejecución definitivo fue entregado el 11 de marzo de 2024 y teníamos 6 meses para la licitación. Finalizaba el plazo el 10 de julio. Pues ya me dirán ustedes, porque estamos a día 23 de julio y ya no cumplimos. Es más, hoy, 23 de julio, se trae por el Gobierno a este pleno la aprobación provisional de esta modificación presupuestaria, que luego tiene que pasar una exposición pública de 15 días hábiles anunciado previamente en el Boletín Oficial de la provincia, y si no existen alegaciones o impugnaciones, finalizaría la exposición pública en la semana del 19 de agosto. Si atendemos al cronograma, tenemos hasta el 10 de octubre para la adjudicación. A ver, aquí ir retrasados, muy retrasados, es decir, poco. Pónganse las pilas. Las bases ya constan en el expediente. Tienen que redactarse los pliegos por intervención y inmediatamente licitar y adjudicar la obra. Queda aprobado en el cronograma que figura en el expediente que no se están cumpliendo los plazos. Y como siga así el expediente, el cronograma está fuera de toda la realidad. Así que les queda mucho trabajo por delante. Agilicen los plazos y arreglen la situación actual, porque si no, ustedes serán responsables de que los ourensanos pierdan la nada despreciable cantidad de 608.224,43 euros. Gracias. Bien. Me llama la atención los argumentos que ustedes hacen y la cortedad de luces que a veces despliegan, tomando además los tres partidos, Partido Socialista, BNG y Partido Popular, que llevaban una argumentación muy parecida. Primero, ensalzan a los funcionarios, a los arquitectos municipales, como que realmente han sido los artífices y que realmente son la gente en la que tenemos que confiar y que ustedes, cuando dicen, estaban despreciando que nosotros hayamos contratado a otros arquitectos en la esfera del ámbito privado, diciendo, y ustedes, vamos, apostaban totalmente por funcionarios municipales y dicen, sin embargo, los que ustedes contrataron en la esfera privada han perdido. Primero, han cometido lo que se llama falacia de generalización apresurada. Efectivamente, en este expediente, uno que hace un sector privado y otro que hace el público, al público se lo dan y al privado sí. Bien, es una muestra, un muestreo no significa nada. Si nosotros hacemos 100 subvenciones y en esas 100 subvenciones 70 siempre las ganan 80 los funcionarios municipales y los de la privada no, diríamos, coño, los funcionarios municipales trabajan mejor. Pero en un expediente ustedes no pueden sacar una conclusión, porque si no es falacia de generalización apresurada, ¿vale? Es un error estadístico tremendo. Por otro lado, no tiene nada que ver la complejidad del edificio, creo que era de la cárcel, ¿no, Fran? El que se había hecho, el que se había perdido. El de la cárcel con el edificio de Trinidad. No tiene nada que ver la complejidad de uno y otro. Unos hablamos de 5 millones de euros, el otro hablamos de 1 millón de euros. Y una complejidad que no tiene nada que ver. De hecho, el de la cárcel ahora se volvió a sacar. No, se volvió a sacar con otro proyecto, algo así. Entonces, lo vamos a volver a intentar el tema de la cárcel para que nos den una subvención, ¿vale? Entonces, no tiene nada que ver ese tema. Entonces, lo primero que quiero decir es eso. Y luego, el tercer punto importante es que ustedes no se dan cuenta que están hablando mal de todos los arquitectos privados. Oiga, vamos a ver, un arquitecto privado que nosotros contratamos de forma privada y que no es funcionario municipal, lo puede hacer igual de bien o mejor que cualquier funcionario municipal. Ustedes no pueden poner a los funcionarios municipales por encima de, ustedes no pueden poner a los arquitectos municipales por encima de los arquitectos privados porque están realmente insultando al sector privado. ¿Dónde me pueden ustedes decir que son mejores unos que otros? Es que es increíble. No, es que aquí lo han hecho quienes tenían que hacer los funcionarios municipales. ¿Y dónde son mejores los municipales que el privado? ¿De dónde sacan ustedes esa cosa así gratuitamente? Bien. Luego utilizan, vamos a empezar un poco por el BNG. Respecto a las obras que me decía aquí, de la Plaza de Abastos, también lo tocaron todos. Mire, la Plaza de Abastos puede entender como que se perdió la subvención o que realmente el PSOE en Madrid, el gobierno, nos la quitó. Yo apuesto por eso. Fue una injusticia total del gobierno del PSOE que la quitó. Y obviamente si se perdió o nos la quitaron, la gran culpa la tuvo el gobierno del Partido Popular que gobernó del 2015 al 2019, que tardó unos 2 o 3 años en licitar esa obra y en adjudicarla, por Dios. Entonces, ¿qué ocurre? Cuando tú vas muy mal de plazo, nos entra a nosotros el relevo, nos vamos a Madrid, en un viaje en que además venía el señor interventor de testigo, hablamos con estas personas allí y nos dice el director, nos dice, no hay ningún problema, la subvención no se va a perder. Y esa subvención de la Plaza Abastos, mira que discutimos aquí, yo siempre dije que no era segura, y ustedes aquí mantuvieron el PSOE, el bloque no estaba, el PSOE Y el PP, que esa subvención jamás se perdería. Y al final ocurrió, se dio la razón, nosotros decíamos que la subvención no era segura. Y al final el PSOE, cuando se adjudicó la obra a una multinacional, que ya la multinacional tenía garantizado el pago, dijeron, la subvención fuera, se pasó el plazo. Entonces, nosotros entendemos que nos la robó el Gobierno de España, por mucho que ustedes sigan diciendo eso. Bien, respecto, habla luego aquí Natalia de forma despectiva y acusando de ustedes han contratado a dedo. Mire, la ley no la hice yo, la hace el PSOE y el Bloque. Todos los contratos de menos de 15.000 euros no se sacan a licitación, se adjudican a dedo, como usted quiere llamarle de forma despectiva, o por otros criterios si quiere utilizar una nomenclatura. Pero es la ley, quien la hizo fue usted. Entonces, si nosotros hacemos un contrato de menos de 15.000, hay que adjudicarlo a dedo, no se licita. Entonces, ¿cómo lo puede usted decir como que estamos haciendo algo mal cuando estamos cumpliendo la ley del PSOE y del BNG? Por cierto, usted a veces aquí critica funcionarios de libre designación que nosotros contratamos y usted le llama enchufe, pero cuando los contratan ustedes, que ustedes tienen 800 el Gobierno de España, el otro día salía el BNG criticando lo de inteligencia artificial y resulta que cuando contrataron a Carballido decía un gran profesional, no, Carballido no, era Medina, Somoza Medina, que iba de número 4, iba de número 4 en las listas y lo contrataron de director general. Ahí no dijeron que era enchufe, o sea, no pueden tener dos varas de medir. Bien, el tema de que por qué se tardó tanto tiempo en traer aquí esta modificación de crédito, y aquí es el tema del meollo, hablaba Sonia Ogando de los plazos. Oiga, ustedes no pueden hablar bien de los funcionarios cuando le conviene y cuando no pueden hablar bien de una, tal, y cuando son mal decir que la culpa es del alcalde. Oiga, mi pregunta es la siguiente, ¿por qué en este proyecto de Trinidad, donde quien hizo el proyecto fue un arquitecto municipal y conceden la subvención, por qué no me echan las flores a mí al alcalde? Porque saben que el alcalde no pinta nada, porque yo no soy arquitecto y yo no hice el proyecto. ¿Vale? Bien. ¿Por qué hemos tardado tanto en traer aquí esta modificación de crédito? Porque antes hay que cerrar el ejercicio. ¿Y por qué se tarda tanto en cerrar el ejercicio? Porque lo tienen que hacer los de tesorería. ¿Y quiénes son los de tesorería? Los de tesorería son arquitectos. Ah, ahí es Jácome el que tarda. Hombre, utilicen el mismo argumento. Digan ustedes, coño, aquí hay un problema en los departamentos, sea de intervención, de tesorería, de presupuestación económica, de quien sea, de por qué hemos cerrado el ejercicio tan tarde. Ahí es Jácome quien lo cierra. O sea que yo voy por los departamentos a las 5 de la mañana y voy poniendo silicona en las puertas para que no puedan entrar. Y cuando llega que no puedan trabajar. Y entonces no se trabaja gracias a mí. Y yo voy por las tardes y le tiro papeles y los escondo. Y así tardan más en hacer las cosas. Hombre, parece que están diciendo que yo hago esas cosas. Es decir, cuando el cierre económico tarda 7 meses en cerrarse, que tenía que estar cerrado el 28 de febrero, y no se cerró hasta junio, ahí es culpa de Jácome, ahí los funcionarios no tienen nada que ver. Sin embargo, cuando se hace un proyecto arquitecto, no, ahí que ya no son los arquitectos municipales. Oiga, no es así. Díganme ustedes una cosa, ¿por qué hemos tardado tanto en cerrar el ejercicio y por qué la culpa es mía? ¿Por qué no es de los funcionarios? ¿Quién cierra el ejercicio? Los funcionarios. Entonces, ¿en qué tengo yo culpa? Si una factura se tramita tarde 6 meses, ¿en qué tiene culpa el alcalde? El alcalde tiene culpa en que es responsable de todo. Y entonces sí que es verdad que la maquinaria hay que cambiarla. Yo soy responsable de todo, lo que funciona bien y lo que funciona mal. Y si pasado un plazo no funciona, hombre, se puede mirar hacia mí si teniendo herramientas no lo he solucionado. Tampoco tengo muchas herramientas para cambiar, porque los funcionarios no se pueden despedir y, a veces, y como está ocurriendo ahora en los juzgados, si intentas cambiar algunas cosas, te denuncian por acoso laboral. Entonces, tampoco tengo muchas herramientas, pero sí que es verdad que si pasado un tiempo no se soluciona, la culpa es del máximo responsable, que soy yo. Ahora, bajando al detalle, ustedes no pueden decir, como van a decir después, mire, aquí hay facturas sin pagar. Coño, échenle la culpa a los funcionarios, del mismo modo que ahora están ensalzando al arquitecto municipal que hizo estas obras. Que, por cierto, no salió gratis, que este señor cobra un sueldo y al hacer eso no hace otras cosas. Así que non me diga usted que non costou un euro facer este proxecto. El tema de si recurría a lo privado, al tema municipal, mire, ese tema ya está totalmente solucionado, señor. El BNG en Pontevedra, el PSOE en Vigo y el PP en Ferrol, casi todas las obras municipales que licitan las redactan arquitectos e ingenieros privados, no municipales. ¿Por qué? Porque sabes que si no, no das cumplido tiempos, plazos, envergaduras y todo. ¿Se imaginan que las escaleras mecánicas y las rampas mecánicas y ascensores exteriores que estamos haciendo aquí dependiéramos de los ingenieros y arquitectos municipales? No había una. No había una. De hecho, se lo encargamos a un ingeniero de caminos cuando llegamos y en 6 meses no hizo ni un papel el tío. Hasta que tuvimos que ir a los estudios privados a que lo hicieran. Entonces, por favor. Y ustedes no critiquen cuando ustedes, gobernando en Vigo, gobernando en Pontevedra y gobernando en Ferrol, el PP solo tiene una alcaldía en Galicia de envergadura, que es la de Ferrol. Encargan todo, no a los funcionarios municipales, A estudios privados. Entonces, ¿qué están ahora aquí dando caña en este sentido cuando es hipocresía? Y nada más. Y luego, no me hablen de perder subvenciones porque la mitad de las subvenciones que hay opción de concurrir, el PSOE en Europa las pierde. ¿Vale? Entonces, no me hablen ustedes de perder subvenciones, ¿por qué? Porque ustedes saben cómo son los plazos. Son plazos burocráticos difíciles de cumplir, se tienen que cumplir con funcionarios, con la ley funcionarial, y obviamente es el primero el PSOE en perderlos. Entonces, no me digan ustedes cuando ustedes son los primeros en perder subvenciones. Bueno, vamos al segundo turno, que no sé si hará falta ya. Cuando quieras, Fran. Vale, nada, solo voy a precisar, bueno, unos cuantos errores o mentiras que se han dicho aquí. El primero es que el proyecto no le costó ni un euro a las arcas municipales, cuando es mentira, porque lo único que hicieron los técnicos municipales fue el proyecto básico y para acabar el de ejecución hubo que contratar el cálculo de estructuras y las instalaciones a un proyectista externo. No lo hicieron los arquitectos municipales, con lo cual que costó 0 euros es mentira. Segundo, ¿por qué no se hizo la modificación de crédito antes? Bien, la subvención se ingresa en septiembre, la subvención se presenta con un anteproyecto. Hasta que se acabó el proyecto básico, se recalcularon los precios y se tuvo un importe definitivo de la aportación del Concello, no fue hasta el año 2024, con lo cual, antes de que se cerrara el ejercicio, no se podía hacer modificación de crédito, con lo cual es otra mentira. Tercero, respecto al cronograma, el error principal que tiene el cronograma, que es el desacoplamiento de la licitación y los plazos de adjudicación, es culpa del funcionario que preparó la documentación. Así de simple. Licitación y adjudicación deberían haber llevado el mismo plazo y el cronograma, hay un error y en cuanto tengamos dotado el dinero y informemos al Ministerio como corresponde, eso será subsanado. Y luego quiero decirle a Sonia Ogando, que le gusta ahora sacar pecho de que la subvención de Trinidad 5 es gracias a ella, me gustaría saber si cuando digamos que la documentación que había de la solicitud del Rexurbe, ahora la Xunta nos dice que es una chapuza, y que decías que la habías preparado tú, si también vas a sacar pecho de eso. O si, por ejemplo, el pliego de la cartografía del Pepou, que tanto te gabas de que lo encargaste tú, y que se lo paso al topógrafo municipal y me dice que eso es una auténtica chapuza y que no vale para licitarse, si eso también vas a venir aquí a pleno a sacar pecho de ello. Gracias. ¿Quién habla? Puga, del BNG. Cuando quieras, Puga. Bueno, quero recordarlle, señor alcalde, que empezou dicindo que a ver si tiñamos brevidade. Estamos no primeiro punto e xa botou un cuarto de hora. Bueno, primeiro, con respecto ao que diga o señor concelleiro, pois é que é difícil de quererlle moitas cousas, non? Porque empezou dicindo que este era un proxecto para ampliación da área de rehabilitación de urbanismo, cando é para a oficina de rehabilitación. E voulle dicir aquí tres datas curiosas, non, ao respecto do que nos dicen algunhas xuntas de área, non, sobre este tema. Ademais, cando lle preguntábamos en distintas xuntas de área a oposición ao respecto das reunións que tiña que convocarse do PEPOU, voulle recordar, mire, o 14 de maio preguntámoslle e dixo de que trataría de convocala nese mes. Eso foi o 14 de maio. Preguntámoslle despois o 16 de abril, tamén sobre o mesmo, sobre o PEPOU, a reunión do PEPOU, e dixo que estaba a cartografía solicitada e que se iba a convocar no mes vindeiro, no mes de abril. E o 18 de xuño, hai pouco, recientemente, hai un mes e pico, preguntámoslle outra vez e aquí xa nos dixo que se iba a convocar alá pro mes de setembro. Por lo tanto, credibilidade que poida ustedes darnos, pois é escasa, non? Con respecto ás falacias, home, si a nosa foi unha falacia de, como dixo, generalización apresurada, sí, as súas son todo falacias de xeneralización jacomiana, porque non é absolutamente alucinante o que sale por ese. Sí, pero concrete cuáles. Sí, concreto, vamos a ver. Primeiro, nós en ningún momento falamos de que no ámbito privado non haxa excelentes profesionais. Claro que os hai, excelentes profesionais. Eso non dudan. É que habrá que recurrir a eles cando é preciso. Non é para nada certo que no Concello de Pontevedra se externalice todo aquelo que poden acometer traballadores e traballadoras municipais. Sí, delle volta. Poden acometer. Pero espera, déixame acabar despois de dar voltas que queiras non? Sí, mire, e eu en ningún momento dixen que isto fora. Un contrato a dedo, que o é, pero xa sei que é un contrato menor. Eu o que dixen é que estaba a pufo, vale? E aí estaba pendiente, non? É que isto todo suman, e suman cantidades económicas moi importantes, vale? Por lo tanto, eu incluso teño as miñas dúbidas de que efectivamente esta modificación de crédito tuvera que vir aquí a pleno, e habendo insolvencia económica en outras partidas que non puidera facerse directamente en lugar de ter que vir aquí, e por lo tanto sí que no primeiro trimestre poderíase ter feito isto perfectamente. Penso que sí, eh? Por lo tanto, nada, que efectivamente ogallá isto saia adiante, ogallá se faga, se rehabilite ese edificio, se dote correctamente ese con personal ese edificio para que se empece a traballar realmente na rehabilitación do noso casco antigo, de acordo? Nada máis. Moi ben. Por favor, Natalia Benéitez, segundo turno. Partido Socialista. Respondéndolle ao alcalde as súas falsas analoxías, unha cousa non quita a outra. Nós, loxicamente, sempre defendemos e defenderemos o traballo dos traballadores e traballadoras municipais, neste caso, os traballadores e traballadoras da oficina do Peri, porque nos consta da súa labor durante moitos anos e porque, loxicamente, confiamos en que coñezan a realidade de Ourense mellor seguramente ca a vostede. E tamén lle digo, este contrato en concreto, adxudicado a dedo, cando un vai a mirar o expediente, sabe perfectamente como se contratou. Sí, os contratos menores son legais, pero iso foi unha chapuza, por eso esa factura ninguén a quere firmar e tardou o que tardou, non sei se xa está pagada ou non, como outras tantas que se contratan a dedo e que van á caixa da 413 e que pasan os séculos sin pagarse, porque non hai expedientes e se salta ao procedimento de contratación normal. Ben, xa sabemos tamén que si se perde esta subvención, a culpa será do PSOE. Porque é así, porque vostede nunca ten a culpa de nada. E si se gaña, grazas a vostede. Pero sabe que lle digo? Grazas ao Partido Socialista e grazas a que se pelexou na Unión Europea por isto, temos estes fondos Next Generation. Desgraciadamente, en Ourense, unha das liñas de financiación máis importantes eran as de vivenda, e temos moi poucas axudas nesta materia pola súa falta de dilixencia e vontade política. E remato. Vostede di que o denuncian por acoso laboral por querer cambiar as cousas. Non. Sabe por que o denuncian? Sabe por que o denunciamos? Porque vostede é un dictador, un difamador, un mentiroso. E esas sentenzas son claras. Vostede é culpable. Señora, usted es una ignorante porque las sentencias no son firmes. Virgen Santísima. Ignorante, ¿eh? Es muy ignorante. Y por favor, no acabes las intervenciones cuando todavía estoy tomando un bombón, es broma, ¿eh? A ver, Partido Popular. Un segundiño, que son 4 minutos, ¿no? Cuando quieras, por favor. Gracias, señor alcalde. La verdad, señor Lorenzo, usted tiene una prepotencia en sus intervenciones que son inigualables. Para este concejal, todo el trabajo hecho anteriormente son papelitos y chapuzas. Y aquí usted en el pleno dijo que se había retrasado el área Rexurbe porque el trabajo no estaba bien hecho y que usted tenía que modificar datos y actuaciones y demás. Y ahora me echa en cara que el área Rexurbe viene un requerimiento de la Xunta porque no están todos los datos. Pero el retraso no se debía a que usted tenía que pulir las chapuzas de los otros. Es usted un prepotente. Y es más, vamos a hablar de mentiras. Dijo usted y el señor alcalde que este proyecto se financia con una baja en una partida. Pues no se financia con remanente de tesorería. No había que esperar a la liquidación. No saben ni lo que se traen entre manos. Gracias. No, simplemente decir que me mandan una información y resulta que este proyecto de que usted dice que es una chapuza, pues tenía, creo que trabajó en el anteproyecto cuando una parte se hizo con asesoramiento del ayuntamiento y lo hizo con una persona, Natalia. Este proyecto de la cárcel que decís que fue una chapuza, muy chapuza no era, cuando tenía el visto bueno y en los primeros fases estuvo trabajando en él una persona que iba en la lista electoral con vosotros, que es el señor Pavón, que es el jefe además de servicio del área de urbanismo del Concello de Ourense. Entonces, hombre, no creo que sea muy si es muy chapuza si lo lleváis en las listas. Por otro lado, nosotros no desmantelamos, lo que sí se tuvo que pagar, porque esa factura costó dinero, es porque tuvo que pagar los renders o algo así, que realmente sí que cuestan dinero y se hacen a nivel privado. Respecto a decir, puedes decir mil mentiras, es decir, si nosotros cogemos a 8 arquitectos ou a 10 trabajadores funcionarios del Ayuntamiento de Ourense que están en un edificio y los llevamos para urbanismo, eso no es desmantelar ese área, porque entonces, según tú, en un edificio no puede haber varios departamentos. Oye, el PERI, que estaba en un edificio, ahora está en urbanismo. Eso no significa que no exista el PERI. Sí que es verdad, obviamente, que no está en ese edificio, pero ¿desde cuándo unificar en un edificio es desmantelar? Es un razonamiento absurdo que lo dices constantemente y yo lo tengo que aquí desmentir y por eso se alarga en el tiempo. ¿Por qué el alcalde habla tanto? Porque estoy replicando vuestras mentiras. O una que voy a responder del señor Puga. Fíjese qué razonamiento hizo. Oiga, señor Jácome, non é certo o que hizo vostede de Pontevedra. Nós, os técnicos de Pontevedra, dice, fan todo aquilo que poden acometer. No, claro, eso vale para todo. Pero los proyectos de envergadura, todos han sido externalizados en Pontevedra. Y lo mismo que en Vigo. Ah, es que eso non nos poden acometer. Pero ojo, todos os que poden cometer fano aquí. Yo también. Yo, mire, yo voy a decir una cosa el tema de la NASA, estos últimos cohetes que están mandando, todo lo que puedo hacer yo, ya lo hago yo. Lo que no, ya lo hacen ellos y sale el cohete. Pero lo que puedo hacer yo, lo hago yo, que es nada. Y eso me recuerda al chiste de los Simpson, que decía, oiga, señor Bars, ¿qué porcentaje de reciclaje utilizan aquí? Y le dice, un 0%. Cero es un porcentaje. Pois tú igual, todo o que poden acometer os técnicos de Pontevedra, acométeno. E canto poden acometer? No, nada, proxectos de envergadura ninguno. Flipo. Bueno, pues nada, vamos a votar este punto, que es el punto número 1 y es el 1P/2024. Votos a favor. Votos a favor es partido, es Democracia Orensana y BNG. Democracia Orensana y BNG. Votos en contra, ninguno. Y abstención, Partido Socialista y Partido Popular. Bien, estamos 24 en el pleno porque falta de Democracia Orensana un miembro, del Partido Popular falta otro miembro y del PSOE falta el recurrente exalcalde Paco Rodríguez. Vale. Vamos ya con el punto número 2, que es su expediente de moción de créditos, modalidad, suplementos de crédito MP 2P/2024. Vamos con la aprobación provisional. Aquí hablamos de una cuantía, creo que son 10.325.000 euros. En cualquier caso es en el modelo 413 de facturas pendientes de pago, creo que son requerimientos extrajudiciales. En cualquier caso, el señor secretario tiene la palabra un segundiño. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade coa proposta da Concellería Delegada de Facenda de 12 de xullo de 2024, a Comisión de Pleno por 4 votos a favor do Grupo Municipal de Democracia Ourensana e 5 abstencións do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, do Grupo Municipal Socialista e do Grupo Municipal do Partido Popular adopta o seguinte acordo. Dictaminar favorablemente e levar ao pleno a seguinte proposta. Primeiro, aprobar a modificación orzamentaria 2P/2024 utilizando a figura dos suplementos de crédito e crédito extraordinarios de acordo co seguinte contido. Suplementos de crédito, créditos que se suplementan por importe de 9.468.277,8 euros. Créditos extraordinarios por importe de 857.252,73 euros, total modificación orzamentaria 10.325.529,81 euros. Segundo, que este expediente de modificación de créditos que se aprueba provisionalmente sexa exposto ao público polo prazo de 15 días hábiles logo do anuncio no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios da Corporación Municipal, durante os cales os interesados poderán examinarlo e presentar as reclamacións que estimen oportunas en cumprimento do dispuesto no artigo 177 en relación con 169.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, por lo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. E terceiro, este expediente de modificación de crédito considerarase definitivamente aprobado de conformidade cos artigos citados no apartado anterior se durante o citado período non se presentarán reclamaciones. Vamos entonces co grupo de goberno de Tamara Silva, de Democracia Ourensana. Tamara, cando queiras. Bos días a todos, bos días, señor alcalde. Ben, o que traemos aquí é unha modificación de crédito a 2P que é a 413. Que é a 413? A 413 é a conta na que se conforma con todas aquelas facturas que non foron pagadas no ano anterior, no exercicio económico anterior, neste caso 2023. Todas estas facturas poden ter diferente índole, porque non foron tramitadas, porque non había crédito, porque estaban pendentes de fiscalización, ou as causísticas son diferentes. Todas elas se recollen nesta conta que, unha vez finalizado o cerre do exercicio, que, como sabedes, foi o 20 de xuño, se trae na seguinte modificación de crédito para poder seren aprobadas e aboadas. Destas facturas, como xa informou algún dos grupos, poida, quizás, tal vez, ao mellor, que algunha delas xa este pagadas, evidentemente. Estas facturas, según o punto no que estivesen de tramitación, poden ser aboadas no exercicio 2024 con conta 2024. Eso non quere decir que non estén recollidas na 413 e que agora non haya que suplementar este crédito. Por qué? Son pagadas para que os proveedores cobren antes. Sin máis. Non foron pagadas no 2023 porque por diferentes motivos, como xa dixen antes, ou estaban pendentes de fiscalización ou non foran realizadas por os servizos, pero sí se poden aboar antes. Digo por publicacións de veñen a encher as bolsas de diferentes causas na 413. Non, mire, a 413 confórmase con todas aquelas que queden pendentes de pago a finales 31 de decembro de 2023. Pero en lugar de agardar a cierre de exercicio todas aquelas que se poidan aboar antes, abóanse antes, e agora incorpórase este crédito porque a 413 está conformada xa. O que solicitamos é a aprobación da 413 para poder pagar todos os proveedores que faltan de cobrar e poder incorporar este diñeiro para seguir tramitando as facturas do exercicio 24. Nada máis. Estaba mirando que dicen que hace mucha calor y está con el tema del aire. Bueno, es del BNG, un segundiño. Es Luisa del BNG cuando quieras. Bo día. Ben, si consultamos o diccionario, metemos a palabra, ou a Google, e metemos a palabra prestidixitador, atopamos o seguinte significado. Persoa coa habilidade das súas mans fai aparecer e desaparecer cousas ou facer que cambien de aspecto ou lugar. E a verdad que non hai unha definición máis acaída para definir o que fixeron vostedes con este expediente da conta 413, porque, concelleira, nada é o que aparenta. E antes de entrar no fondo da cuestión, quero denunciar públicamente os atrancos que tivemos que ir sorteando para descifrar este expediente. Nos presentamos por rexistro o día 16 unha solicitude para que se nos deran descodificadas as facturas onde figuraran data, concepto, proveedor e cantidade. A día de hoxe non se nos facilitaron. Eu podo garantizarlle que non leva máis de un minuto, porque o vin cos meus ollos facer unha folla de Excel de todas e cada unha delas. Pero isto non é casual, vostedes o que queren é non facilitarnos o traballo á oposición, porque eso implicaría desvelar como e de que maneira gastan o diñeiro das e dos contribuintes. E menos mal que outro día aprobamos unha moción a prol da transparencia. Miren, nestas máis de 2000 facturas atopamos de todo, claro que sí. Hai facturas reparadas por intervención, hai facturas para as que non hai crédito, hai facturas pendentes de fiscalizar, hai facturas sen formalizar porque non hai ningún técnico que as asine. E quero dirixirme ao Partido Popular. Vostedes, sí, porque vostedes van avalar novamente un xeito de proceder absolutamente anómalo, polo cal o alcalde fai o que quere, contrata con quen lle dá a gaña, sen que medie ningún tipo de procedimento e gasta o diñeiro como lle peta. Nada que non coñezan porque leva facendo desde hai 5 anos, efectivamente, señora concelleira, porque vostedes lle o permiten. Vostede pide, concelleira, incoar un expediente por valor de 16,6 millóns de euros. Obvia, que hai máis de 6 millóns que xa teñen incorporado crédito mediante outras modificacións, como así indica o xefe da Oficina de Xestión Orzamentaria no seu informe. Con todo, estamos a falar dunha suma moi elevada de diñeiro, 10,3 millóns de euros en facturas sen pagar. Eu digo que esta expediente é unha mentira, porque pretende xustificarse o impago aos provedores e proveedoras de Ourense, a meirande parte deles pequenos empresarios e comerciantes, no feito de que hai que agardar a aprobar a liquidación para incorporar remanente. Voulle dar dous exemplos Podería darlle máis de que non é certo. E vou a ir a dúas partidas concretas. Partida gastos diversos, traballos, reparación en vías públicas. Na relación de facturas, agás que algunha estea pagada, nós carecemos desa información, non sei se o Partido Popular ten datos que nós non temos, hai 29 facturas. Pequenas todas elas, a máis grande ascende a 2.998,38 euros e a máis pequena é de 84 euros. Falamos de sacos de area, reparación en beirarrúas, reposición de baldosas, arranxo de algún bolardo que se tumbou, así ata as 29 facturas. Todas estas facturas que se adevedan suman 50.902,94 euros. Vostedes piden no seu expediente que se suplemente esa partida en 51.351. Hai un marxe de aproximadamente 400 euros para poder pagarlle aos proveedores. Sabe, concelleira, canto hai a día de hoxe de diñeiro nesa bolsa de vinculación? Voulo dicir eu. Nesa en concreto, a data 19 de xullo, hai 216.000 euros. É dicir, poderíamos ter pagado esas facturas hai meses, terían cobrado os proveedores de Ourense, como reclama o Partido Popular, e aínda así quedaríannos 160.000 euros na bolsa. Segundo exemplo, obras de reparación en pequenos colexios, un total de 51 facturas. Se lle facemos caso ao que di o expediente e damos por bo que todas están sen pagar, suman 74.000 euros. Saben canto diñeiro hai nesa bolsa de vinculación? Nesa bolsa de vinculación hai 1.015.142 euros. Por tanto, eu o que non entendo é como se pode vir aquí con esta absoluta mentira a decirnos que os proveedores non cobran porque non hai diñeiro. Non é certo. Hai diñeiro nas bolsas de vinculación xurídica. Vostede, alcalde, que ademais de un moroso, ademais acreditado polo goberno do Estado, somos, por certo, a única capital de provincia xunto con Jaén nesa lista fantástica, é un tramposo porque está xogando co pan da xente, coa xente que verdadeiramente ten que facer números para chegar a fin de mes e para levantar a persiana cada día. Porque moita desa xente a que lle racanea o diñeiro é xente humilde. E mire, por que non pagan se teñen cartos? Pois non pagan porque así utilizan este pleno para chantaxear a oposición, fan a corresponsable da súa incapacidade, da súa inutilidade, e de paso, concelleira, sí, inflan os créditos para gastos xerais para seguir facendo o que lle peta. E vostedes, señoras e señores do Partido Popular, non son salvadores de ninguén. Son cómplices desta situación. Gracias. Señor Seara, si aquí hay algún inútil, es obviamente usted, que lleva toda la vida viviendo del partido. Usted sí que es un inútil. Bueno, vamos por favor al Partido Popular. Ah, PSOE. Natalia, por favor. María, 4 minutos. 5, cuando quieras, María. Bo día, grazas. A conta 413 non son facturas pendentes de pago son acredores pendientes de aplicar o orzamento. É dicir, non é que a factura este agardando a ser pagada, é que as facturas que veñen a este pleno non existen no Concello de Ourense todavía. Por algunha razón, o ano pasado quedaron sen tramitar. As razóns poden ser do máis variado, que non tiñan crédito, que non estén avaladas por un contrato xuridicamente válido, que estén reparadas pola intervención municipal, que ninguén se queira facer cargo delas, pero non é que estén hoxe, se esto sai adiante ou non, os provedores desta cidade non van a cobrar. As facturas, aínda que teñan crédito orzamentario a partir de hoxe nas distintas partidas, non significa que a xente vaia a cobrar porque as facturas teñen os mesmos problemas con crédito que sen crédito porque na meirande parte delas non están avaladas por un contrato xurídico, non poden ser fiscalizadas pola intervención e tampouco están avaladas, valga a redundancia, por ningún técnico deste Concello, porque o que máis fai este goberno é vai facendo. E cando ti vas facendo, logo as cousas non saen adiante. A conta 413 nun mundo normal, nun concello normal, é simplemente informativa. E son unha serie de facturas, a meirande parte delas, que se tramitan a finales de ano e que, polo que sea, normalmente por un funcionamento interno do Concello, non chegan a ser recoñecidas dentro do ano fiscal, que remata a 31 de decembro. Neste Concello estamos a falar de 17 millóns de euros a 31 de decembro que non se contrataron ou non se fixeron ben. O que pense e o que diga que hoxe, grazas a ninguén, alguén vai cobrar é falso, porque o primeiro paso para que existan todas esas cousas que Gonzalo Jácome, alcalde de Ourense, di, ti tira, ti fai. Levamos sen pagar a luz dende o ano 22, o suministro de enerxía eléctrica. Se hoxe dotamos de crédito a partida orzamentaria de suministro eléctrico por un milagre, eso vai ter un contrato xurídico que avale e se vai a poder pagar? Ou implicará un reparo de intervención, teña crédito ou non teña crédito? Agora, pretendían dotar esta partida con 17 millóns de euros, son solamente 10 porque hai axustes orzamentarios que se elaboran ao longo do ano porque estamos en xuño e isto tiña que estar feito en marzo. Porque é un problema de xestión política, de xestión política en todos os sentidos. O alcalde do Concello remata de dicir que nada é culpa súa, nada é culpa súa e todo é mérito del. Se ti tes 10 millóns de euros solo na 413, logo hai moitísimos máis que están mal contratados, que están mal, teñen un problema. E se teñen un problema, a xente non vai cobrar. Polo menos non cedo. O ano pasado estivemos discutindo a 413 de setembro a decembro, tamén por unha teima do alcalde porque unha partida estaba mal codificada. O ano pasado solicitamos por escrito que nos desen unha listaxe das facturas que veñen a este pleno sen codificar. A listaxe é a mesma. Solamente hai que cambiar en un minuto, tal e como dixo o compañeiro do BNG, para poder facilitar a labor desta oposición. Pasou o ano pasado. Díxenlles, a 413 vai quedar na 413. As 20 primeiras páxinas deste expediente son da 413 do 22. Fixeron 24 modificacións de crédito o ano pasado por importe de 30 millóns de euros. Quedaron sen executar 20 millóns de euros. 24, tres morreron por o camiño, 21 modificacións de crédito. E que a 413 pasa o mesmo. Son acredores pendentes de aplicar o orzamento, son persoas, veciños e veciñas desta cidade que fixeron traballos que agora ninguén avala e non teñen ningunha oportunidade de cobrar cedo, nin sequera en setembro cuando se aprobe esta modificación orzamentaria. É todo un problema gravísimo de xestión política, única e exclusivamente, porque non é que os funcionarios non saiban facer o seu traballo, non ten nada que ver co funcionamento interno do Concello de Ourense, é porque todo empeza co alcalde dicindo ti tira. E isto é unha administración pública, e se non cumples o procedimento administrativo. Non podo replicarte porque non te doy seguido, María, en la argumentación. Por favor, Partido Popular, un segundo. Ana Méndez, cuando quieras. Bueno, bos días a todos e a todas. Antes de nada, voulle contestar ao señor Seara, que preguntou se tiñamos datos que vostedes non tiñan. Sí, temos. Sabe que pasa? Que nós non llos pedimos ao Concello pa que nun minuto nos fagan o traballo. O traballo facémolo nós. Que pasa? Que vostede cobra por traballar, pero parece ser que non o fai moi ben. Isto é un traballo de horas, vale? É un traballo de horas, non que lle den un minuto á tecla. Sabe unha cousa? Mire, persoalmente, para min este é o peor alcalde que tivo a cidade de Ourense dende que eu teño memoria, de que eu teño uso de razón, o peor. Pero que o seu é de traca, eh? O sea, dinnos que nós avalamos o alcalde. En primeiro lugar, vostedes, a ver si fago ben o tema dos feitos. No ano 19 abstivéronse na votación da modificación orzamentaria da conta 413 por máis de 9 millóns de euros. No 2020 votaron a favor. No 2021 non pasou nada porque, bueno, hubo unha moción de confianza. Entón, aí pouco se podía facer. No 22 votaron a favor. E que casualidade que a partir do ano 2023, do ano pasado xa, todo en contra. E ademais cun tema tan sensible como este, tan sensible, que é que as empresas cobren, que os autónomos cobren, que poidan pagar os gastos do día a día. Miren, a tramitación non cambiou. A tramitación da conta 413 non cambiou. Por que cambian vostedes? Eu sei por que cambian vostedes. Mire, todos estamos aquí para facer labor de oposición. Todos. Sabe, vostedes e nós. Pero unha labor de oposición responsable e non unha negativa por sistema a un alcalde nefasto, sí, pero unha negativa por sistema, máis ben unha negativa por sistema, señor Seara, ao Partido Popular. Con este xeito que teñen vostedes de actuar, non lle están facendo oposición ao alcalde. Non, olvídese. Vostedes o que están facendo é oposición a todos os cidadáns e a todas as cidadáns de Ourense por unha suposta presa de votos. Así que vostedes verán. Gracias. Bueno, me ha pisado un poco la argumentación Ana Méndez, y la verdad que tiene razón en el sentido de que ustedes no pueden tener dos varas de medir. O sea, ustedes no pueden tener, no, si las cosas van bien, los funcionarios que bien lo están haciendo, si las cosas van mal, es Jácome que es la culpa de él. Y lo mismo con esto. Ustedes con los proveedores no pueden utilizar este argumento. Es decir, ustedes están diciendo, no, votar esto a favor é avalar o modo de traballar de Jácome, co cual non vamos a votar a favor. Pero logo dice, o importante aquí é que cobren os proveedores e que non se pode xogar co pan da xente. Oiga, usted non pode tener dos varas de medir. Si para usted lo importante es que cobren los proveedores y jugar, si no se puede jugar con el pan de la gente y cobrar los proveedores, usted sabe que estas facturas las hay que pagar sí o sí, que en ningún caso fueron facturas ilegales, porque si no, entonces para eso está el juzgado, pues lo que hay que hacer es facilitar ese pago. Y es lo que presumo que va a hacer el Partido Popular. Usted no, usted primero habla del pan de los proveedores, usted habla de que no se puede jugar con el pan de la gente, que tienen que cobrar cuanto antes, pero luego vamos para intentar bloquear al Ayuntamiento de Ourense, tanto el PSOE como el Bloque, y me importa un bledo los proveedores, porque lo que quiero es joder políticamente y obtener rentabilidad. Porque ustedes tienen una táctica muy clara, que es cuanto peor vaya Ourense, mejor para su partido, que es el BNG y el PSOE, que es realmente lo único que importa. Y luego están las tonterías que dice aquí María, que dice, no, es que con esto no van a cobrar. ¿Pero qué dices? Vamos, es que aprobando esto no van a cobrar. No, si che parece, van a cobrar si non se aproba. Y luego hay un tema también <laughs> muy importante de este tema, que es, hablaba Ana Méndez de las horas y todo eso. Señor Seara, mire, a ver si cree que somos imbéciles. Usted no le dedicó nada de tiempo a nada. A usted le están pasando la información. ¿Por qué motivo? Desde hace unos meses, el BNG en ruedas de prensa, en notas de prensa, como mandó ayer una nota de prensa, en los plenos, aparece con una información muy clara, teledirigida, con unos expedientes, números muy claros y cuantías. ¿Por qué lo hace? Porque le están pasando la información un funcionario del Ayuntamiento de Ourense. A ver si cree que somos gilipollas. ¿Qué pasa? ¿Que el PSOE no tiene capacidad y son tontos y solamente usted es capaz de urdir, mirar la información y descubrirla? El PSOE son tontos, no, está allí el señor Barquero, no se entera de nada, Cristina no se entera de nada, el PP nada, y usted, que además no es economista y no tiene ningún economista entre los cuatro que están ahí, ¡oh, son unos genios! Descubren, aquí está. ¿Qué pasa con este, usted? ¿Qué pasa con este asiento, con esta data de este proveedor? ¿Usted cree que somos gilipollas? Se lo está pasando un funcionario. Y ya veremos si lo está haciendo de forma legal o no. A ver si cree que el PP y el PSOE, porque viene usted aquí dejándolos quedar mal, gracias ao meu laboura de investigación. Pero que somos tontos, somos tontos. Bueno, vamos con el segundo turno, por favor. Tamara. Cuando quieras. Nada, sinxelamente por responder, no caso do BNG, non leva 10 minutos de codificar todas estas facturas, pero é que ademais este proceso de codificación, por decirlo de algunha maneira, non o conformamos nós, xa existía cando gobernaban vostedes tamén. Non se confunda, vale? E solicitaron a transcripción de todas estas facturas, que non leva 10 minutos, como lle acaba de decir a señorita Méndez, leva días facelo, vale? Que podían facelo,. Destas todas solicitaron concretamente, de máis de 2.000, 20 en concreto. E xusto esas 20 xa estaban aboadas, teñen unha sorte. Desas 20 van, xusto de 2.000 van por 20 que xa están aboadas. Teñen unha sorte, unha puntería, que casualidade. Pero bueno, a marxe diso. Outra precisión. Ustedes falan, que están a dicir, por que non se pagan se agora no 2024 teñen cartos nesa bolsa? Sí, na bolsa sí, señor Seara, pero como vostede sabe, na partida non. E se non hai na partida non se pode pagar, aínda que na bolsa o haxa. Pero bueno, isto xa debería de sabelo que leva máis anos aquí ca min. En cuanto ás apreciacións que fixo María, decía que hai facturas sen pagar do servicio eléctrico dende o ano 2022. Sí, tamén hai algunhas aboadas do ano 2023, pero como dixen no anterior pleno, é que a día de hoxe síguenos metendo facturas do 2022, por eso no 2022 aínda hai facturas sen pagar. Non é que non se estén pagando, xa hai pagadas tamén do 2023. Non se debe todo dende 2022, como acabas de dicir, por precisar. E as modificacións de crédito que se fixeron das que nomeaches son incorporables ao exercicio seguinte, como a da 413. Claro que moitas desas modificacións de crédito non chegaron a tramitarse na súa totalidade porque se fixeron no último trimestre, non, algunhas delas casi en extremis de poder seren aprobadas. E son incorporables este ano e podrán ser executadas agora que se cerrou a conta. Non en menos dun mes. Vale, nada máis. Grazas. Moi ben, por favor, BNG, un segundiño. Y también cuando puedas explícame, Luis, por favor, dijiste en tu argumentación también antes, por qué se pagan aquí se realmente hai diñeiro, hai moito diñeiro para pagar facturas, pero non estábamos en bancarrota. Cuando quiera. De todas formas, eu darei as explicacións que me parezan a min oportunas, pero en todo caso, despois dareille explicación a iso. Mire, non leva 10 minutos, nin leva días, é certo, eh? Leva un minuto, non son 10. Estiven repasando os últimos decretos, non atopei en ningún que a viceportavoz de Democracia Ourensana cambiara de persoa, que fora Ana Méndez a viceportavoz de Democracia Ourensana. Teño que volver a repasalos, pero non atopei por ningures, non? Despois, si quere, cando remate o pleno, non temos ningún problema en explicarlle como catro humildes concelleiros e concelleiras chegamos a descifrar unha cantidade bastante considerable de facturas. Asegúrolles que foi un traballo de orfebrería, pero explícollo e ademais non lle vamos a cobrar nada por iso. Non temos o copyright. Mire, estes días, concelleira, mergullándome en internet, entrei na web da Secretaría do Estado de Facenda e atopei un dato que me resultou sorprendente. Advirto que os datos son do cuarto trimestre de 2023 porque na web non están colgados os datos da 413 do primeiro e do segundo trimestre do 24 e cónstame que foron enviados ao Ministerio. Bueno, o Concello de Ourense ten a honrosa distinción de ser o cuarto do Estado coa maior cantidade de diñeiro adevedado na 413 a 31 de decembro de 2023. É un dato interesante, pero moito máis interesante si temos en conta que hai no Estado español 8.132 concellos. Ser o cuarto é de matrícula de honra. Ocupan as posicións de podium as Palmas de Gran Canaria, Alboraya e o Concello de Valencia. Eu animo a que agora que se aproximan as Olimpiadas de París se impregnen deste espírito olímpico, sigan pelexando para entrar nas medallas, porque a pouco que se esforcen, seguro que o conseguimos. Das poucas facturas que nos mandaron, que foron as que pedimos, e efectivamente somos tan hábiles que acertamos mire. Chama a atención, por exemplo, que haxa unha do ano 21 por compra de exemplares a La Voz, La Región e Faro de Vigo, e descoñezo a razón pola cal non se lle pagaron 129 euros ao quiosqueiro despois de 3 anos, pero seguro que haberá unha razón de peso. Ou porque non se pagaron 453 anos a un estudio de enxeñería por un informe para a mellora de suministro eléctrico do ano en xaneiro de 2022, pero, sin embargo, hai que recoñecer o que fan ben. Bueno, foron hábiles, foron áxiles, por exemplo, para pagar a factura do Mar Montes, que pagaron en agosto do ano pasado, non? Porque as prioridades, concelleira, son as prioridades. É preferible pagarlle 70.000 pavos a unha persoa que veu aquí a pasar o día e a compartir o seu tempo co alcalde, para maior gloria del, que pagarlle pois os 169 euros ao quiosqueiro. Mire, nos informes os técnicos eu creo que son moi claros, non, a respecto do que está pasando no Concello. Falan de que é necesario planificar axeitadamente para evitar demoras na tramitación dos expedientes, incumprimento do período medio de pago, pagamento de xuros de demora que sí se pagan, e verémolo despois no expediente do Consello Municipal de Deportes, aprobación de facturas en expedientes de recoñecemento extrajudicial, pero tamén fala dunha cousa que para min é moi relevante, que é que se cumpran os requisitos legais de suministro de información orzamentaria que periódicamente deben ser rendida polo Concello. E esa é unha chamada de atención. Gracias. Siguiente turno, por favor, Partido Socialista. María, cuando quieras. Vamos a intentar outra vez. En vez de dicilo eu, vaino dicir unha eminencia no dereito administrativo da Comunidade Autónoma. A conta 413 son gastos realizados ou bens recibidos pendentes de aplicar ao orzamento e son gastos nulos por ser adquiridos ou ben sen consignación orzamentaria suficiente ou que non seguiron o procedimento legal establecido e é un espello dos incumprimentos en materia orzamentaria e contratación administrativa. É dicir, todas as facturas que están na conta 413 forman parte dun procedimento que non se levou a cabo ben. Aínda que se doten de crédito a través desta modificación orzamentaria, que é obrigatoria, porque é a primeira que exixen os servizos técnicos para poder incorporar outras modificacións orzamentarias posteriores a estas, as persoas, os provedores, as empresas, non van a poder cobrar, porque todas estas facturas teñen un problema. Por eso están na conta 413. Por o que sexa. Non imos pagarlle a ninguén. Imos habilitar o crédito para que nas partidas haxa crédito orzamentario suficiente e se poida ter unha mínima oportunidade de metelas dentro do circuito e que alguén se faga cargo delas, pero probablemente todas impliquen un reparo de intervención. Dito isto, que o Concello de Ourense, que é unha administración seria, teña máis de 10 millóns de euros nesta situación, máis de 7 millóns de euros de facturas sen abonar, unha execución orzamentaria que non chega á metade, e moitísimas eivas en materia de contratación financieira, etcétera, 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 é culpa do goberno e do alcalde de Ourense. Porque en lugar de levar este concello como se fose unha administración pública, o único que fan é parcheos e contratos menores. Entón, o ano pasado quedou a 4.13 na 4.13, porque foron incapaces de sacar a tempo. Di a concelleira que as modificacións de crédito se fixeron no último suspiro do ano. É certo, non é responsabilidade de ninguén, é unha cuestión de planificación política. Suponse que tú cando fas unha modificación de crédito, e así o di a normativa legal, é porque son gastos que non se poden demorar o exercicio seguinte. As do último trimestre pódense incorporar ao exercicio seguinte. Estamos en agosto. Se comenzan o ano en setembro, porque estas modificacións de crédito entrarán en vigor se non teñen ningún problema, como sucedeu o ano pasado, que nin sequera estaban correctamente codificadas as facturas, porque non escoitan aos técnicos municipais, que non están para poñer palos nas rodas nas meirande parte dos casos, senón para intentar advertir do que está ben e do que está mal e de como se deben de facer as cousas, porque hai xente que intenta axudar a que o Concello vaya adiante, pero o que non se pode facer é, en lugar de comprender como funciona unha administración, en lugar de aprender, en lugar de escoitar, o único que facemos, o único que fan é buscar a quen botarlle as culpas das cousas. É un problema de xestión política. É falso que alguén vaya a cobrar cando esta modificación de crédito entre en vigor. Algún terá algunha oportunidade, pero que o alcalde se comprometa A pagar o alumeado público en setembro. Ou que o alcalde se comprometa a pagar as facturas a pequenos provedores da área do... Joder, si el futuro del PSOE eres tú, válgame Dios. Bueno, Partido Popular. Pero si tú insultas sin pronunciar los adjetivos, si tú insultas sin pronunciar los adjetivos, por favor, Ana Méndez, cuando quieras. Señor Seara, hai moi pouquiñas persoas nesta vida cuxa opinión sobre min me teña capacidade de afectarme. Xa lle digo que a súa non é unha delas. Se se adicara a traballar en vez de perder o tempo en buscar frases para faltarme a min, igual lle iría mellor as cousas. Se non habilitamos, se non se habilita o crédito, malamente se van pagar as facturas. Eso témolo claro. Ao final, o máis destacable do expediente, xa que tanto lle gustan os temas técnicos que é o que fai vostede, transcripción dos expedientes, unha vez analizados os 6 recoñecementos extraxudiciales de crédito durante este 2024, o importe total das facturas que xa están pagadas en base a estes recoñecementos, pero aínda figuran na conta 413, que vén a pleno, é de 462.000 euros, un pouquiño máis. Estamos falando de 462.000 euros contra 10.325.000, os que ascende o montante total. Nada, que nos facemos o noso traballo todos os días. Gracias. Bueno, antes dixo Luis Seara de BNG que isto foi un traballo moi duro dos 4 membros do BNG que estuveron descifrando todo isto. De feito, creo que na Segunda Guerra Mundial co código Enigma, creo que o BNG xogou un papel fundamental no tema de descifrar o tema ese. Bueno, pues realmente me hace gracia, por ejemplo, habla usted, es que el Concello de Orense, sí, el Concello de Orense ahora mismo tiene ese problema, un problema de, ya he dicho que la máquina está oxidada y estamos intentando desoxidar la máquina del Ayuntamiento de Ourense, y hay muchas facturas, sobre todo, que trae a colación de las de, principalmente las de electricidad, que son las que desvirtúan toda lo que es la media, que se van a solucionar, creo que al parecer todas de un golpe próximamente, ¿no, Fran? Y es lo que realmente retrasa los pagos, pero usted, por ejemplo, podía decir que si usted mira en la lista del Estado español cuáles son los ayuntamientos menos endeudados de España, Ourense está entre los menos endeudados de España, de los 8.000 que dijo, que ese sí que es un dato realmente clave. Esos datos usted los oculta. Dice, oiga, es que Ourense tiene aquí unas facturas sin pagar, sí, pero ¿por qué no dice que Ourense es el concello, es de los concellos de toda España menos endeudados? Eso realmente no lo dice. Bueno, realmente, luego me hace gracia cómo tiene dos varas de medir y cómo además a nosotros nos niega el hacer lo que ustedes hacían. Es decir, si nosotros contratamos un artista nacional que cuesta 70.000 euros, usted nos critica, pero es que ustedes, cuando llevaban el Ayuntamiento de Orense, llevaban lo que entonces se llamaba Concejalía de Cultura, ustedes contrataban artistas que valían este valor. Entonces, ¿qué ocurre? Que cuando viene Omar Montes a Ourense, Omar Montes veu a pasar o día. Pero si viene un artista que contrata el bloque, veu a dar un concierto a favor da cultura. Omar Montes veu a Ourense a pasar o día, non tocou. De feito, creo que o concierto non apareceu, non? Según usted. Pero cando contratan vostedes, sí, isto é a favor da cultura. Ustedes hicieron el derrame rock en Oira. Le daban 225.000 euros a un promotor que después él cobraba las entradas. O sea, el concierto tenía que ser gratis, gratis. Y resulta que el tío se cobraba las entradas. Y ustedes cuando daban ahí 225.000 euros era dinero bien puesto. Y si nosotros contratamos a Omar Montes, pues es dinero tirado a la basura. ¿Por qué tienen dos varas de medir? O está mal el gastar dinero en el show business, en los conciertos de pop rock, o está bien. Podemos decir que está mal, que lo pague la gente con su dinero, vale. Pero entonces, coño, para todos igual, no tenga dos varas de medir, ¿no? Y luego lo que dije, María, antes de que si el futuro eres tú, válgame Dios, con esto no estoy diciendo que tus predecesores sean mejores, para nada, eres mejores que los que, eres bastante mejor que los que te preceden. Eso no quiere decir que tengas el nivel de alabanza que yo te pueda dar, pero desde luego eres mejor de lo que hay por ahí. Y lo que me llama la atención es eso, señor del Luis Seara, no sé el PSOE si se va a abstener o no, pero ustedes parece que van a votar en contra y esto no es una decisión que obedeza a alguien. Esto es un rollo muy parecido al que tuvieron con la Fundación Amancio Ortega. Cuando Amancio Ortega aparece y dice, voy ahora a hacer una donación a Ourense de 10 millones de euros y la voy a hacer aquí, ustedes eran los únicos que se oponían. Para que no se hiciera nada. Y le importa un bledo los viejiños de Orense y los 10 millones de euros que iban a poner. Y ahora le importa un bledo los proveedores. Solamente quieren obstaculizar que no cobren, que haya movida y que ustedes suban a un concejal o dos y si pueden hacerles sorpaso al PSOE, pues mejor. Si de 4 pasan a 6, que es lo que andan ahí con la perra gorda para ti. Es lo que andan ustedes. Y le importa un bledo los proveedores. Pero gobernar tendrá que dejar gobernar a los profesionales. Bueno, vamos a votar ya aquí este punto, que es el 2P. Votos a favor. Democracia Orensana vota a favor. Votos en contra. El BNG vota en contra. Y abstención, el PP y el PSOE se abstienen. Con lo cual, lo que yo he dicho antes. Vamos ya con el punto número 3, que sería expediente de moción de créditos, modalidad suplementos de crédito MP, y este sería la 3P/2024, que tiene que ver con las luces de Navidad, la cuenta las luces del año 2023/24, que creo que está pendiente de pago 430.000 euros. Tiene la palabra aquí el señor secretario. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade coa proposta da Concellería Delegada de Facenda de 12 de xullo de 2024, a Comisión de Pleno por 4 votos a favor do Grupo Municipal de Democracia Ourensana e 5 abstencións do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, do Grupo Municipal Socialista e do Grupo Municipal do Partido Popular adopta o seguinte acordo: dictaminar favorablemente e elevar ao Pleno a seguinte proposta. Primeiro, aprobar a modificación orzamentaria 3P/2024 utilizando a figura do suplemento de crédito de acordo co seguinte contido por un importe de 430.800 euros y el apartado segundo y el tercero son los mismos que leídos en el punto anterior. Este expediente ya hemos hablado. Tamara, sí, un segundo, por favor. Cuando quieras. Bos días de novo. Como xa acaba de nomear o señor alcalde, este é un tema que xa trouxemos máis veces a este pleno. O que ven aquí é unha modificación de crédito para poder facer fronte ao pago das luces do ano 2024. No contrato se establecía de xeito plurianual que había unha parte que se pagaría, aboaría no ano 2023 e outra no 2024, e o que se trae aquí é unha modificación de crédito para poder facer fronte á parte de 2024, concretamente 430.800 euros, como está recollido no contrato que no seu día foi aprobado. Ademais, esta conta conta cun informe favorable de intervención, que non hai ningunha errata para o seu aboamento, polo que solicitamos, sen máis, a modificación de crédito e ampliación para poder pagar, xa que na conta para poder facer fronte a este pago hai 162.000 euros, non 430, ao ser presupostos prorrogados. Nada máis. Moitas grazas. Moi ben. BNG, en turno de réplicas, por favor, quen vai falar? Ruth Reza, do BNG, un segundiño. Cando queira, Ruth. Hola, bo día a todos e a todas. Moitas grazas, señor alcalde. O BNG nunca votou en contra da residencia Amancio Ortega, quero lembrarllo, e tamén lle quero lembrar que se a día de hoxe os provedores non cobran é porque vostede non quere ou fixo algo mal as cousas e non sabe como pagarlle. E sabe por qué? Porque dende un día 1 de xaneiro vostede ten 94 millóns de euros no orzamento. Así que se non lle paga será porque vostede non quere. Este pleno, a verdade é que parece un acto de fe, non? Tivemos o primeiro acto, o segundo acto, en varios actos, este así de fe, porque claro, como non nos dan a documentación, entonces agora toca as luces de Nadal. E o que quere é que lle enchamos o peto das luces de Nadal para abonar as luces de Nadal do Nadal pasado, non deste Nadal que ven agora, porque este Nadal que ven agora xa en 5 meses, esos 599.000 euros, casi 600.000 euros, aínda a día de hoxe non nos dixo como ten pensado pagalos, pero claro, é que ni siquiera, aínda non pagou ni siquiera as do ano pasado, entonces non sabemos. O mellor o Partido Popular sí que sabe como vai facer para pagalas, pero dende logo o Bloque Nacionalista Galego non llo contou. E quere que pechemos os ollos como si non pasara nada co contrato das luces de Nadal, como se o contrato das luces de Nadal non fora nulo dende o día 1 de xaneiro deste ano, e tamén quere que pechemos os ollos sin saber si vostede vai ter a intención de presentar un orzamento para o ano 2025, porque non o presentou no ano 2021, tampouco presentou no ano 2022, tampouco no ano 2023, tampouco no ano 2024, 2024 e temos un orzamento do ano 2020 aprobado polo Partido Popular e por Democracia Ourensana, que é ilegal, que ten unha parte anulada, a parte do persoal está anulada, polo tanto, temos un orzamento así híbrido, unha parte do 2020 e outra parte é do 2014, de hai 10 anos. Iso sí, o gasto en luces multiplicárono por 4. Multiplicárono por 4 sin traer un orzamento, porque vostede é incapaz de traer siquera un borrador de orzamentos, é que ni siquera un borrador de orzamentos nos trae. E que pasa? Pois que ten que vir a pedir papas todos os anos. E vennos aquí ao pleno a pedir papas. E desde o BNG xa lle dixen que non sabemos como vai facer para pagar as luces deste Nadal, do que ven en 5 meses, porque non nolo contou, pero por experiencia, polo que ten feito nestes dous últimos anos, polo que vai facer agora, polo que trae agora para que lle votemos a favor, entendo, ou entendemos dende o BNG, pois que seguirá facendo o mesmo. E por que pode seguir facendo o mesmo? Pois porque o Partido Popular deixa que faga o 1 de agosto, 6 de outubro do 23, pero bueno, eles dixeron, bueno, non fai falta tampouco irse moi lonxe, hai menos dun mes, seguiu deixando que fixera. E pon excusas que me dicen, no, no, nós imos votar a favor das, ou deixar pasar as luces de Nadal, imos deixar facer a cambio de que as partidas para asuntos sociais se melloren, de que mellor... E vai valen peor. É que non se fixo nada de nada, non se mellorou absolutamente nada. Seguimos coas mismas bolsas para comedores, non se modificou, as mismas axudas para as entidades do terceiro sector, quedarán fora uns e outros tendo dereito a recibilas, despiden a 8 traballadoras sociais o 8 de maio, 8 traballadoras sociais por programa, teñen unha lista para contratar a traballadoras sociais dende hai 2 meses e a día de hoxe aínda non entrou ningunha, nin siquera para cubrir vacantes ou baixas que poderían facelo. Está a teleasistencia en precario, ai, non temos comedor sobre rodas dende a Semana Santa, dende hai 4 meses, pois non hai comedor sobre rodas. Buah, menuda mellora nas partidas sociais, que pasada. Pero sí, as luces sí que se pagaron e todo eso, pero as partidas sociais nada de nada. E agora, pois hai menos dun mes, viñéronlle con outro conto. Viñéronos a todos con outro conto. Sí, que non o tragamos. E é normal que o Partido Popular deixe facer, non? Porque para eso, Partido Popular e Democracia Ourensana teñen asinado un pacto para o actual mandato. Si para o 2025 non aproba un orzamento que recolla o gasto en luces para este Nadal, pois continuaremos na mesma. E os informes que veñen neste expediente de xestión económica orzamentaria falan de que imos a seguir na mesma. Retrasos para contratar, ten que licitar todos os anos porque non pode prorrogar, como o contrato se fai nulo cando empeza o ano, pois xa, claro, entonces non pode prorrogar. Retrasos. Gracias. Luego le contesto la mentira que dijo sobre la residencia Amancio Ortega. PSOE. ¿Quién va a hablar en el PSOE? María, un segundinho, por favor. Venga, María, por favor, brevedad. Luces, quen vai falar no PSOE? Alumeado de Nadal. Non tes crédito para pagar as luces. É así, non hai crédito para pagar as luces, nin as do ano pasado, nin as do que vén, nin as que vayan vir. É a terceira vez o terceiro ano consecutivo que se contrata mal o alumeado de Nadal. O contrato é nulo, a data 1 de xaneiro, e está sen aboar a factura. E o alcalde do Concello de Ourense, Gonzalo Jácome, dixo cando aprobou o expediente de contratación do alumeado de Nadal que nós non nos metemos en algo se non hai crédito. E un ano máis, temos que habilitar unha modificación de crédito para poder pagar a factura do ano pasado. Estamos en agosto. En agosto, a factura entrou neste concello en febreiro. Logo, claro, o período medio de pago a provedores é culpa dos funcionarios e funcionarias deste concello. Non, é culpa de que as cousas non se fan ben. Este contrato, o do alumeado de Nadal, porque esta é a anualidade 23-24, o sel plurianual, solamente tiñan crédito para a parte do 23, que eran 20.000 euriños, e o do 24, como non ten consignación orzamentaria suficiente, non a poden pagar e o contrato é nulo e tampouco se pode prorrogar. E así estamos. Máis grave que non poder pagar o alumeado de Nadal, máis grave que non facer ben este contrato por terceira vez, o home é o único animal que tropeza dúas veces na mesma pedra, Democracia Ourensana xa é a terceira. máis grave que eso é que esta sexa a primeira modificación de crédito que vén a este pleno. Non hai nada máis importante que facer neste concello. Non necesitan habilitar crédito para outra cousa. Di a concelleira que non é a primeira. Bueno, loxicamente a primeira é a conta 413, porque o primeiro é o primeiro. O Partido Socialista considera que non van a ser capaces de abonar ningún 5% das facturas que están integradas e codificadas dentro da conta 413 antes de que remate este exercicio, e agora mesmo xa teñen crédito orzamentario bueno, cando entre en vigor a modificación de crédito. Nun mes teñen crédito nas distintas partidas para aboar todas as facturas que están na 413. Eu insto a todos os provedores deste concello que, por favor, consulten aos servizos do Concello de Ourense para ver se as súas facturas están dentro da 413 e se non cobran no mes de setembro, que lle reclamen ao goberno municipal porque ahora parece ser que xa poden cobrar. Eu penso que non, pero bueno, verémolo en outubro. Bueno, en xaneiro, porque a información que suministran en xeral, en particular os membros da oposición, é bastante escasa. Con respecto ao alumeado de Nadal, non é prioritario, non é necesario Non precisamos en absoluto gastar crédito que non temos. Se teñen 123 millóns de euros, xa non, de remanente de tesourería. Se teñen débeda cero. Dios mío da miña vida, por que non fan ben este contrato? Por que non habilitan crédito suficiente? Por qué? Pero claro, é que Abel, é que o Partido Socialista gastaba noutras cousas. Non, hai 100.000 euros para luces. Se ti tes un orzamento do ano 20 no que non foron capaces de convencer o Partido Popular de que houbera 1 millón de euros para luces, agora non se poden pagar. E a empresa que suministra as luces ten un problema, porque leva sen cobrar dende que as quitou, no mes de marzo. A xente ten dereito a cobrar por os traballos que fai. É un erro de xestión e di moi pouco da súa forma de proceder. É a terceira vez que lles pasa isto. O contrato está mal, o contrato é nulo, non tiñan crédito, non o van ter. E así podemos estar toda a vida. É o sexto pleno de modificación orzamentaria sobre alumeado de Nadal. Encántame o Nadal. E de verdad que esto xa é o colmo, porque en outros 5 meses vai vir unha modificación de crédito para pagar os 500.000 euros do ano que vén, porque non van ter un orzamento aprobado a 1 de xaneiro, e o 1 de xaneiro o contrato que aínda está en licitación será nulo, e solamente apuran con esta factura e a pagan para que a empresa que vai colocar as luces se presente ao concurso, porque se non lle pagan a factura do ano pasado non van ter alumeado de Nadal, porque ningunha empresa quere concorrer ás licitacións deste concello, porque non cobran. E é gravísimo. E o máis grave de todo é que esta sexa a prioridade do goberno. María, contigo no hace falta inteligencia artificial. Te cogemos esta intervención y te metemos un inserto, un corte y pega en otros plenos y vale igual. Dios mío. Bueno, Partido Popular. Es un disco rayado, María. Cuando quieras, Ana. Nada, solo dúas cousas porque seguimos aquí nun bucle metidos que non... María, con todos meus respetos, o contrato será nulo cando se declare nulo. Para que un contrato sexa nulo, ten que haber un proceso de declaración de nulidade. Vale. Bueno. Eso, non. Non vou facer tal porque hai que ler os expedientes ben. Vale. E, señora concelleira do Bloque, Ruth Reza, no, está vostede de acordo comigo. Sí. Non teríamos problemas se esta factura non estaría sen pagarse, se contratase polos cartos que teñen no orzamento e se o señor alcalde quere máis cartos, pois que aprobe un orzamento novo, como lle din todos os técnicos en todos os informes, que se necesita un orzamento para poder xestionar o concello. Punto pelota. Nada, simplemente dicir que é un disco rayado, mujer, o sea, tema, estás defendiendo un tema técnico que, vamos, que nadie te compra, y el caso es que hay luces y se pagan, hay luces y se pagan, y tú puedes decir, es que aquí se hizo mal porque no sé qué, y pues estar con todo ese rollo siempre, y lo único que haces pues es cansar a la gente y obviamente perder votos, porque lo único que estás haciendo es <coughs> no diciendo la verdad, porque te metes en temas técnicos en los que realmente no sueles decir la verdad, tienes muchos fallos en ese sentido, y al final estás metiendo una maraña técnica que ya nadie sabe si por dónde vas, por dónde no vas, es un rollo que me vuelve loco. Sin embargo, me llama más la atención, me gusta mucho más, porque son mucho más claros que tú, en ese sentido tengo que decirlo, el BNG. Y el BNG ha dicho una cosa muy curiosa, que ha dicho, nosotros nunca votamos en contra de la residencia Amancio Ortega. Y tiene razón, y aquí le pido disculpas, porque es como si, por ejemplo, yo estoy en el desierto y alguien me pide un vaso de agua y yo no se lo doy. Y dice, por favor, acércame ese agua. Y no se lo doy y la persona muere. Y te digo, oye, mataste a esa persona. Yo nunca maté a esa persona. Yo nunca la maté. No le di el vaso de agua, pero yo nunca la maté. Bueno, la residencia Amancio Ortega se necesitaban 14 votos, mayoría absoluta del Ayuntamiento de Orense, para calificar el terreno de la antigua estación de autobuses, para cambiar esa calificación del terreno y poder hacer allí la residencia Amancio Ortega, que era una donación externa de la Fundación Amancio Ortega, con lo cual eran 10 millones de euros que venían para Orense, y que ahora pues ya va a empezar la obra, que yo sepa. Bueno, pues resulta que el BNG no quería que eso se hiciera, porque eso es bueno para Orense y entonces es malo para que subieran en votos. Entonces, ¿qué hizo? Evitó esa mayoría absoluta, porque hacían falta 14 votos a favor, y se alineó con los tránsfugas. En el otoño del 2021, en el verano del 2021 y en el otoño del 2021, se alineó en el voto con los tránsfugas. Votasteis junto a los tránsfugas y el PSOE. Y al final el PSOE reculó, porque dijo, nos van a comer, porque la presión social era muy grande, y el PSOE cambió y votó a favor para calificar el terreno. ¿Y qué hizo el BNG? Mantuvo su abstención, pero tuvo la suerte de que en ese pleno el señor Luis Seara fue expulsado y ustedes se fueron con él. Y el bloque no votó. ¿Vale? No votó, pero anunció que se iba a abstener. Es decir, nunca votó a favor de la residencia Amancio Ortega porque hacían falta 14 votos. Es decir, usted nunca le dio un vaso de agua al que lo necesitaba. Pero yo no lo maté, yo no lo maté, yo no lo maté. Bueno, vamos con el segundo turno, por favor. Creo que es Tamara, del Grupo de Gobierno de Democracia Ourensana. Cuando quieras. Nada, simplemente uns apuntes con respecto ao que dixo Ruth Reza. As luces non son as do ano pasado, como xa dixen, son do ano pasado e deste ano. De feito, podían conformar, podían conformar a factura ata marzo, que a presentaron en febreiro, como dixo a señorita María. E, a ver, hai un contrato plurianual, pagamos unha parte, temos que pagar a outra. Non veu antes, porque non podía vir, había que pechar o exercicio. Sen máis, hai un proveedor que quere pagar, se solicita diñeiro para que suplementara a partida que hai que pagar. Con respecto ao que dixeches, é que claro, hai moita presa por suplementar suplementamos para as luces, pero non suplementamos para outras cousas. Recortamos no social. Ben, aquí pídense 430.800 euros para acabar de pagar o contrato das luces, pero que só en emerxencia social o ano pasado se suplementou 500.000 euros. Para a partida de subvencións que quedaron fora de diñeiro non por defecto de forma, 86.000 euros. A partida de comedores e libros sí se suplementou tamén con diñeiro. Entonces, non diga que só traemos aquí para suplementar as luces do Nadal, porque moito máis se suplementou nos sociales con respecto ás luces do Nadal, para correxir o que dixo. Eso non é certo, é falso. Vale? Sí se pediron para as luces, porque é un contrato que temos aí, pero tamén se pediron para emerxencia social, se pediu para subvencións, se pediu para comedores e libros. Deixen de dicir xa que recortamos nas partidas de social, porque o que estamos facendo é suplementalas. Porque xamais Cáritas cobrou 250.000 euros e xamais se aboou tanto nas subvencións nominativas nin nas subvencións de competencia na concurrencia competitiva. Nada máis. Grazas. BNG, por favor, Ruth Reza. A verdade é que as luces son moi bonitas, non? Cando, bueno, o ser humano sempre se viu atraído polo lume, por mirar o lume, non? Esa luz do lume. Ahora non temos o lume e o que temos son as luces. E así nos ten embobados o grupo de goberno, o alcalde tenos embobados coas luces e é o único que facemos neste pleno, estar embobados coas luces. Non sei cantas veces teñen vido aquí as luces a este pleno, non? Cando, por exemplo, a renovación das concesións non ven, e é algo moitísimo máis importante. Non, o feito de renovar as concesións. E por que non, por que? Es que no tienen que venir a pleno. Por que non se trata? Es la Xunta de Gobierno local. Por que, bueno, pero por que non se trata a renovación das concesións? Por que vostedes non fan un orzamento para o ano 2025 no que estean recollidas todas estas partidas e nas que leven a cabo a renovación das concesións? A día de hoxe, ten moitísimas concesións en precario e esas concesións que están en precario están dando un servicio obsoleto e están dando un servicio precario. E isto todo está no informe de xestión económica e orzamentaria. E estouno dicindo aquí porque moita xente pois non lee, non leerá ese informe, a xente que está nas súas casas non lee esos informes. Non o di o BNG, dino os informes do órgano de xestión económica e orzamentaria. E con respecto a servicios sociais, nada cambiou. É igual que coas luces. Ten que vir sempre aquí porque non teñen un orzamento axeitado. E vai a volver a pasar o mismo que pasou o ano pasado e que pasou o ano anterior, porque teñen todo do ano catapún. E dos 300.000 euros que se dan por concorrencia competitiva, outros 325.000 antes eran 300.000, antes do 2020. Moito no 2020 non aumentaron esa partida. Nada máis, moitas grazas. Moi ben, Partido Socialista, María, por favor, cando queiras. A parte técnicamente incomprensible de non ten crédito para pagar as luces, non sei exactamente cal é, pero bueno, o caso é que non ten crédito para pagar as luces, non tes cartos para pagar as luces que queres pagar. Este contrato, señora Méndez, é nulo. O contrato do 23-24 é nulo, porque a existencia do contrato estaba condicionada á existencia de crédito axeitado e suficiente. Non temos crédito axeitado e suficiente actualmente. Por iso vén a pleno unha modificación de crédito. O contrato é nulo. Se o contrato non fora nulo, esta factura estaría abonada 2 semanas despois de que entre neste concello, porque tería crédito suficiente. E con respecto ás dotacións orzamentarias en servizos sociais, en saraos incluso, en educación, en servizos xerais, en policías e bombeiros, non se executaron. Incorporouse o ano pasado, mediante unha modificación orzamentaria aos servizos sociais, 787.570 euros. Deixaron sen executar a data de hoxe, xullo, perdón, 443.400 euros. En benestar social incorporaron 400.000 euros. Deixaron sen executar, están sen executar hoxe e levan incorporados dende novembro 200.000 euros, de 400.000, 200.000. E así todo porque o fan todo tarde, mal e arrastro. Claro que fan as modificacións de crédito. Viñemos aquí a 20 plenos extraordinarios. Incorporaron 800.000 euros a servizos sociais e deixaron sen executar 413.000 euros, que van a empezar a executar en setembro. E logo non lles dá tempo. E os créditos morren a 31 de decembro. Todos os anos é igual. Pero as luces son prioritarias. As luces as contrataron un mes antes que o ano anterior. En xuño, o alumeado de Nadal. Policías e bombeiros. Para policías, 1 millón de euros incorporou o ano pasado. Deixaron sen executar a día de hoxe, segundo os datos que temos nós, 925.000 euros do millón. 75.000 eurillos conseguiron gastar en 9 meses. E así con todas é que nin sequera pagaron as indemnizacións xudiciais. Que? Non, que aínda me queda un minuto. Va a agotar el tiempo. E 14 segundos. Que non, que é un desastre que o único que lles preocupe, e de verdad yo digo, sexa o alumeado de Nadal, porque son o goberno da terceira cidade de Galiza e Ourense morre por culpa destas estupideces de que solamente se preocupen de que pasado mañá comenzan as festas da Ponte, que son maravillosas e son excepcionais, pero hai unha concelleira excelente de artes e festexos que podería adicarse a iso. O alcalde de Ourense ten que gobernar esta cidade e non preocuparse única e exclusivamente de contratar orquestas e de pór luces, porque é vergonzoso. As pantallas puxéchelas ti. É así. O Partido Socialista vai a votar en contra de. Pagar mal un contrato nulo, o contrato é nulo, o di no expediente, e por iso non se pode pagar esta factura e estamos en xullo e aquí. Porque se o contrato estivese ben contratado, como pasa co suministro eléctrico, como pasa cos bacheos, como pasa con todos os contratos que ten este concello, porque non hai maneira de pagar nada, e teñen débeda cero. Todo el tiempo con las luces de Navidad. Dijo 10 veces: este contrato é nulo. Yo propongo. El día 5 de diciembre es la inauguración del encendido de Navidad de 2024, el 5 de diciembre. Yo propongo que los del bloque os pongáis con un gorrito de Papá Noel y unas camisetas de este contrato es nulo. Y cuando empiece a llegar toda la gente a la Plaza Mayor, vosotros allí, este contrato es nulo. Este contrato, y hacéis un villancico con la canción, con el texto, este contrato es nulo. Y puede quedar de maravilla. Este contrato es nulo. Y la gente con las luces... Y metéis un coche con altavoces por todo Orense, este contrato es nulo. Y detrás viene el bus musical. Y vosotros delante del bus musical, este contrato es nulo. ¿Cómo? Eso. Ten razón. O nulo sería 1 de xaneiro. Venga, a partir do 1 de xaneiro este contrato é nulo de pleno dereito, vale? E punto. Jesús, pues yo, si hacéis eso, sois trending topic. Los seis con un gorrito. Vale? Bueno, por favor, PSOE, ¿no? No, ya está. PP. Ana Méndez. A ver, María, que estou de acordo contigo, que a execución orzamentaria é unha atrapallada. Estou totalmente de acordo. Pero, a ver, a declaración de nulidade non está. Que está informe a nulidade, vale, pero non hai unha declaración de nulidade. Pero, bueno, tamén estou de acordo contigo que estamos aquí co tema das luces outra vez, vale, bueno, pois a ver si rematamos con este tema. Xa, non che vou dicir nada máis. No, pero ahora aínda me queda falar coa miña excompañeira de colexio, Ruth. A ver, señora Reza, a nós o que traguen vostedes danos igual, vale? Nós tomamos as decisións mirando o millor para os cidadáns desta cidade. Os que toman as decisións mirando o ben do bloque son vostedes. En relación coa residencia do Pino, que eu non estaba de concelleira, eu creo que é mellor que calen, porque bloquearon meses o cambio de uso da parcela. O señor Seara, que está aquí, esa reversión coa que amenazaba meses, non sei onde está. En ningures, como moito dos seus contos. E cambiaron de opinión. E señores do BNG, porque se lle botaron enriba os veciños. Os veciños cambiaron vostedes previa amenaza súa a algún pontino polo medio, creo. Xa, cando non lle saen as contas, fan eso, ameazar. Por alusións, por favor, señor Seara, por alusións. Esto que acabas de decir é extremadamente grave porque me está acusando a min de algo do que eu non teño absolutamente nada. E, por certo, en ese xuizo do que se me acusaba a min de amenazar a unha persoa, fun absolto. De acordo? Entón pídolle que retire o que acaba de decir e que me pida disculpas públicamente polo que acaba de decir. Eu pídolle que retire todas as cousas que me leva dicindo nestes plenos e que lle dixo o Partido Popular de sentencias tamén e que nos pida perdón. Tema del perdón, entonces, ¿cómo hacemos ahí? Bueno, vamos a votar. Vamos a votar, Seara. Seara, votamos, sí. Entonces, por favor, vamos a votar. ¿Votos a favor? Democracia Ourensana vota a favor. Votos en contra. Es PSOE y BNG. Y abstención del Partido Popular. Entonces tenemos 9, ¿verdad? Pues son 4 y 5, 9, ¿no? Vale, entonces repetimos la votación, por favor. Votos a favor, Democracia Ourensana. Votos en contra, BNG y PSOE, y abstención del PP. Entonces, se impone aquí el voto de calidad del alcalde, ¿no? Es voto a favor. Voto a favor. En el caso de empate, pues desempate. Muy bien. Ay. Vamos ya con el expediente de moción de créditos, modalidad de créditos extraordinarios, el 4P. Vale, este es un expediente de Montalegre, creo que es por 113.000 euros, y tiene la palabra el señor secretario. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade coa proposta da Concellería Delegada de Facenda de 12 de xullo de 2024, a Comisión de Pleno por 4 votos a favor. Un segundo, por favor, señor secretario, tengo que interrumpir el pleno. ¿Qué pasó, Ana Méndez? El señor Seara me está amenazando personalmente. A ver, dice Ana Méndez que le está amenazando personalmente. De hecho, ha cruzado usted el escaño y se ha acercado allí, se ha encarado con ella. No sé si han recogido las cámaras. Bueno, recogemos, quedará en el acta lo que ha dicho Ana Méndez, que el señor Seara le está amenazando personalmente. Disculpe, señor secretario, por favor, cuando hable otra persona, sea integrante del pleno, sea el señor secretario o un político, pues por favor. Ala, vai. Non pasa nada, que é un teléfono. Sigue amenazando. Le sigue amenazando, non sei se quiere dicir algo por alusiones, non sei en estos casos el reglamento que contempla cuando alguén amenaza a otro. Si no, tenemos que parar el pleno. Para el pleno. ¿Eh? Vamos a parar el pleno 3 minutos por las amenazas que dice la señora Ana Méndez que le está profiriendo el concejal del BNG. Paramos el pleno durante 3 minutos. Estou moi nerviosa. Seguimos grabando. Yo no necesito aire. No, porque la recibió ella. Ya, pero... De quen sei. Pero la denuncia Nunca se salió eso, pero ahora fue contra ella. No, pero eso me acabas de meter en un marrón, porque yo era muy tranquila. Yo de alguna forma bien. Y esto no te lo puedo permitir, porque yo no me quiero meter en nada. Si ahora te vas a quedar mal aquí, y no lo voy a hacer, por respeto a ti. Pero esto me parece muy mal. No, ahora no recurres. No, ahora no recurres. Ahora no recurres. Me lo vas a hacer. Ana, antes te vi... O sea, por si quieres Gracias. Es igual, no, porque este pleno que vamos a hacer. El problema es que ahora el tío Risto iba a sacó, puso el 4 y no la modificación. No, a mí sí me da igual, porque a mí lo que me pasa es a que a mí No, a ver, reconoces que te has equivocado. Sí, por favor, nos vamos incorporando paulatinamente. Sí, avisa ahí si quieres, por favor, que pasen en el pasillo, si quieren. Al final fueron más de 3 minutos. Como el pleno va largo, pues más largo de lo que pensábamos, no es que sea gran tal. Muy bien. No hay nadie del PSOE. Joder. Falta gente nuestra. Fran. Bueno, ya, vale, ya nos vamos incorporando, vale, venga. Un segundiño. Bueno, que va, nos vamos incorporando. Reanudamos el pleno, señor secretario. Bien. No, pero bueno, ya van entrando. Sí, ahora se la doy, sí. Bueno. Hemos detenido el pleno un poco porque se ha alterado el orden del pleno, entonces el señor Seara le hacemos una llamada al orden. Nosotros no hemos desde aquí escuchado lo que le ha dicho a Ana Méndez, pero sí que es verdad que ha hecho algo inusual, que es levantarse de su escaño, acercarse al escaño a la concejala Ana Méndez del Partido Popular y, bueno, encararse con ella, que es algo también inusual, pues salir uno de su escaño y acercarse de forma personal y física al escaño de otra persona. Entonces, no sabemos lo que ha dicho, pero sí por ese hecho tiene una llamada al orden, porque es además pues un acto de cierto, pues bueno, no sé, intimidación o no sabemos, pero desde luego es totalmente inusual y censurable, creemos. Señora Ana Méndez, quiere decirnos algo, por favor, supongo que por alusiones de los hechos más que de palabras que se hayan oído en el salón de plenos. Ana Méndez. Gustaríame que estiveran todos os Pero non podo facer que veñan. Bueno. O sea que, por favor. A ver, señora Reza, hai Tiene un minuto, ¿eh? ¿Por qué es? ¿Para hablar su intervención? No, es que tiene un minuto por alusiones, por favor. Por alusións, moi cortiño. Hai moi despois de todo o que pasei na miña vida, pódolle asegurar que hai moi pouquiñas cousas que me poñan nerviosa. Estar aquí a política non me pon nerviosa, senón non estaría. Punto primeiro. Punto segundo, si eu xa lle digo que como persoa quero a miña integridade como persoa co meu entorno e coa miña familia e cos meus amigos. Si dixen algún comentario que podía ser malinterpretado, evidentemente non teño ningún problema e fálolle a vostede porque non lle vou falar a alguén que se comporta como se comportou que ten ao lado. Vale, se algunha cousa dixen que en algún momento puido sentar mal, en ningún caso era en ningún caso era para que se me fixera o que se me acaba de facer, porque eu sempre tratei a todo o mundo con respeto. Nada máis. Moi ben, reanudamos o pleno entonces estábamos, por favor, retomando este tema, era o expediente, o punto número 5 do día, e era o expediente 4M. Entón, teña a palabra o señor secretario, por favor, cando queira. Sí. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade coa proposta da Concellería Delegada de Facenda de 12 de xullo de 2024, a Comisión de Pleno, por 4 votos a favor do Grupo Municipal de Democracia Ourensana e 5 abstenciones do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, do Grupo Municipal Socialista e do Grupo Municipal do Partido Popular, adopta o seguinte acordo: dictaminar favorablemente e levar a pleno a seguinte proposta. Primeiro, aprobar a modificación orzamentaria 4P 2024 utilizando a figura de créditos extraordinarios de acordo co seguinte contido: es para investimento en Montealegre 4 por un importe de 113.058,72 euros. Y el apartado segundo y tercero, como en el caso anterior, no lo leo porque ya se leyó dos puntos anteriores. Moi ben, antes, como este tema xa o presentei antes, pois había o tachado, entón cometí un erro, o expediente é O 4P, estamos no cuarto punto do orden do día, estamos no expediente 4P, non no quinto punto, non no 4M que vén a continuación. Ben, por tema do grupo do goberno, esta exposición e defensa vai ser Tamara Silva. Tamara Silva, por favor, de Democracia Ourensana do grupo do goberno, cando queiras. Vale. Boas de novo. Ben, o expediente que presentamos nesta ocasión é a modificación de crédito 4P. Esta modificación vén motivada pola orde que se publicou o 22 de febreiro de 2024, onde se publican as bases para as axudas para subvencións para obradoiros duais de emprego da Comunidade Autónoma de Galicia. Nós concorremos con asiduidade a estas subvencións, en este caso, a que solicitamos para o Montalegre 4, como xa expuxo o señor secretario, consta de dous módulos. Un módulo que é o aporte municipal que ten que facer este concello, que son 113.058,72 euros, que é exactamente a cantidade que se solicita para esta modificación de crédito, e logo unha parte da consellería, que son 328.419,20, que é a parte subvencionable. O total do custe do Montalegre 4 ascendería a 441.447,92. Que quere dicir? Sen o aporte municipal non se pode concurrir a esta subvención. Como xa se recomendou en anteriores edicións, as achegas municipais están destinadas, neste caso desta subvención, a actuacións que revisten a natureza de gasto de investimento, suxerencia de intervención. Por outro lado, tamén suxería que existise unha partida concreta para este gasto, para os obradoiros duais de promoción económica, e non se cargase a partidas, como se viña facendo, de medio ambiente, dado que era Montealegre 5 e a base de dito dual se establecía no forestal. Por todo isto, se crea esta partida, se trae aquí a pleno e se pretende dotar de crédito coa parte de investimento do que temos que aportar municipalmente. Facer unha mención simplemente ao que comentou a señora Ogando no primeiro punto da orde do día, que comentou que non tiña que vir a pleno a transferencia de crédito do punto 1, pero sí tiña que vir a pleno porque é transferencia de diferentes áreas de gasto, como neste caso, vale? Tamén pasando de medio ambiente a promoción económica, simplemente. Para resumir, este expediente conta cun informe favorable de intervención, se solicita a creación desta partida e a dotación do municipal para poder concurrir a esta subvención que aportaría este dual para a promoción económica. Nada máis. Moi ben. Por favor, Veneira, sería Erea Blanco, cando queiras. Bo día. Desde o BNG levamos xa tempo pedindo que o Concello solicite os obradoiros de emprego. Eu mesma, eu teño dito nalgunha xunta de área, e para da nosa banda todo o que sexa formación para a cidadanía, pois é todo avanzar. Entón, no relativo expediente non vou explicar máis do que dixo a concelleira, está ben xustificado e informado favorablemente, precísanse os cartos para a subvención e único, quería sinalar que se sinala tamén nos outros expedientes que este xeito de obrar incrementa o gasto non financieiro e que se pode chegar a incumprir a regra de gasto, non? Desde o BNG imos votar a favor. Grazas. Gracias, Erea. Entre outras cosas tamén por a brevidade. Do PSOE, José Vázquez Barquero. A ver que mentre se pon un aí estás. Es ese? Ah, é o teu, Erea. Vale. Estar boicoteando. Ahí está, ya no te quería dar la palabra. Cuando queiras. Sí. Ben, bos días a todos e todas, e moitas gracias pola súa atención. Tentarei ser breve, moi breve. Vista a memoria xustificativa da necesidade de tramitación desta modificación de crédito elaborada polo Servicio de Formación Ocupacional do Concello de Ourense, onde se especifica que a actuación que se pretende desenvolver, o Obradoiro Dual de Emprego Montalegre 4, é estratéxica cara á creación de postos de traballo no noso ámbito local, ao mesmo tempo que as obras programadas no marco do Obradoiro repercuten no ben de todos os veciños e veciñas de Ourense, visto o informe favorable do órgano de xestión económica orzamentaria, onde se propón como acordo aprobar o proxecto de modificación de crédito por un importe de 113.058 euros e visto o informe favorable sobre o expediente de modificación de crédito da intervención municipal por axustarse á legislación vixente aplicable na materia, votaremos a favor de esta modificación de crédito. Moitas gracias. Moitas gracias tamén por a brevidade e por parte do Partido Popular. Quen vai a falar? Noelia. Bueno, moitas grazas a todas e a todos. Eu sei que... Espera, perdón. Aí estás. Nada, bo día a todas e a todos. Aínda que reconozco que me gustaría que fose ao contrario, eu sei que isto que lle vou a decir vai a caer en saco roto, non? Aos concelleiros do grupo de goberno, pero sí é certo que desde os concellos podemos adoptar moitas medidas e moi importantes para mellorar esa formación, esa empleabilidade das veciñas e dos veciños de Ourense, sobre todo daqueles que máis o necesitan. E podemos facelo pois colaborando con entidades que traballen con colectivos que presentan dificultades de inserción para atopar un emprego, pero xa eu sei que eso non entra dentro das súas prioridades. Podemos facelo tamén con formación digital, por exemplo, pero vostedes pecharon a aula CEMIT, e sin estenderme moito, podemos facelo aproveitando as subvencións que hai para concellos, non para poñer en marcha distintos programas para que os ourensáns con máis dificultades se formen e podan acceder a un emprego. E aquí tamén temos un exemplo, é un pouco máis do mismo. O pasado ano deixaron de solicitar á Xunta de Galicia 800.000 euros para axudar ás persoas que máis o necesitan e aos colectivos con máis dificultades para atopar un emprego. E isto que lles estou a dar, estes datos que lles estou a dar, son unha realidade. E outra alternativa boa de cara á creación de postos de traballo na nosa cidade son os obradoiros duais de emprego, contratos para a formación de veciñas e veciños da cidade. Un tema concretamente do obradoiro do que estamos a falar hoxe, que vai a financiar o Concello cunha aportación dun 34% e un 66% do custe o vai asumir a Xunta de Galicia, polo tanto, nós imos a votar a favor desta modificación de crédito porque de verdade creemos na necesidade de proporcionar a moitas persoas da nosa cidade ferramentas que lle permitan atopar un emprego e darlle formación para que poidan adaptarse a este complexo mercado laboral que temos a día de hoxe. Este ano van antes. E digo van antes porque ano pasado nestes momentos estaban a outras cousas. Van antes porque aínda non saíu tampouco a resolución da subvención que pediron á Xunta de Galicia. Pero ano pasado estaban a outras cousas e esperaron ao final para intentar habilitar o crédito que tiña que poñer o Concello para o Obradoiro e se perdeu. Eu reitérodolles que xestionen con conveniencia, que este encima a concelleira da área, que este encima deste proxecto e que non nos volva a pasar o mesmo que nos pasou o ano pasado, que ao final o Concello de Ourense tivo que renunciar aos cartos que lle daba a Xunta de Galicia e deixou sin poñer en marcha un obradoiro. Reitero, este ano vai antes, non me diga despois que a Xunta resolveu tarde, porque este ano a Xunta non resolveu, vostedes xa trouxeron a modificación a este pleno, eh? O ano pasado non o habían feito. Non trouxeran a modificación antes de resolver a Xunta e non diron posto en marcha o obradoiro na data que se lles había marcado. E perdendo subvencións de outros organismos non gaña nin os ourensáns, nin gaña a cidade. Nós, reitero, imos a votar a favor desta modificación. Moi ben, non sei se hai segundo turno. Sí, moi ben. Sí. Vale, Tamara, de Democracia Ourensana. Sí. Moitas grazas. Creo que, bueno, todos estamos de acordo con traballar por a promoción e fomento do emprego e por a reinserción. Simplemente uns apuntes, o que comentaba Serea, que poida que haxa risco financieiro para poder pagalo, non hai un remanente, por iso podemos solicitar esta modificación de crédito e por iso ten un informe favorable, non hai risco de financiamento. Non sei ese apunte. No caso das aportacións da señora Pérez, dicir que no tocante á formación e reinserción, aparte destes duais, tamén traballamos con outras administracións e tamén traballamos, por exemplo, con subvencións que damos a entidades que traballan esta reinserción, tamén traballamos co programa En Medra de Servicios Sociais, non soamente cos duais. Concretamente, No caso ao que se referiu vostede do dual do ano pasado, dicir que se solicitou nunha primeira ronda exactamente igual que este ano, pero que o Concello de Ourense foi excluído pola Xunta de Galicia deste obradoiro na primeira ronda. Vale? Logo, na segunda ronda, é máis, lembro o ano pasado, cando foi o peche do Montalegre 3, estaba eu co conselleiro, e se lle preguntou cando ia salir o segundo prazo, porque estábamos en novembro e a Xunta aínda non o sacara, iba tarde para sacar o segundo reemprazo. A data do 17 de novembro, e cando sacaron o día 17, ese mismo día se solicitou unha prórroga á Consellería de prazos para poder amplialos, porque nos daban ata o 11 de decembro. Xa era inviable dende o 17 de novembro ata o 11 de decembro que puidésemos presentar as bases, dotar o crédito, pasar por intervención, contratar o persoal. Por eso se solicitou unha prórroga que a Xunta de Galicia denegou. A Xunta de Galicia denegou. Non é que nós non o fixésemos. O mesmo día que entrou o 17 de novembro se solicitou a prórroga. Ese mesmo día se solicitou o RC para a dotación de crédito. O mesmo día, señorita Pérez. Grazas. Moi ben. BNG? Nada. PSOE tampouco, verdad? E PP tampouco. Sí, un segundiño. Noelia, cando queiras. Cando queiras. Concelleira, reitero o que eu dixen, non o que vostede interpretou. Se tivesen feito a modificación orzamentaria o ano pasado no mes de xuño, non tiñan que empezar a facelo unha vez que lle concederon a autorización. O mesmo que está a pagar este ano. Este ano están a traer... Este ano traen a modificación antes da resolución desa convocatoria de obradoiros. Se o ano pasado hubieran feito o mesmo, probablemente non se hubiera perdido. Bueno, pois vamos a votar este punto. Moi ben. É o punto, repito, 4P. Votos a favor? Unanimidade dos presentes neste caso. E ahora vamos con outro punto, que é o expediente de ampliación de créditos de modalidade de suplementos de crédito, é o 4M/CMD 2024, porque este é do Consello Municipal de Deportes. Ten a palabra o señor secretario cando queira. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade coa proposta da Concellería Delegada de Facenda de 5 de xullo de 2024, a Comisión de Pleno, por 7 votos a favor do Grupo Municipal de Democracia Ourensana, do Grupo Municipal Socialista e do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego e dúas abstencións do Grupo Municipal do Partido Popular, adopta o seguinte acordo: dictaminar favorablemente e levar ao Pleno a seguinte proposta. Primeiro, aprobar provisionalmente la modificación orzamentaria dos orzamentos do Consello Municipal de Deportes 4M CMD 2024, utilizando a figura dos suplementos de crédito de acordo co seguinte contido por un importe total de 501.000 euros. Ben, por o grupo de goberno ten a palabra Aníbal Pereira, que é o presidente do Consello Municipal de Deportes. Aníbal, un segundiño. Cando queiras. Alcalde, moi bos días a todos. Pois traemos ao pleno hoxe unha modificación de crédito na modalidade de suplemento de crédito por un importe de 501.000 euros con cargo ao remanente do propio Consello Municipal de Deportes. Un pouquiño, bueno, é unha modificación que ven todos os anos porque, como ben nos recordades, pleno tras pleno, pois temos unhos presupuestos prorrogados de ano 2020, como nas casas para chegar a fin de mes, neste caso para chegar a fin de ano, pois necesitamos facer esta modificación, da cual tedes os expedientes meridianamente claros que eu estuven vendo, e creo que non hai moita duda con eles, pero aínda así vouvos a explicar un pouquiño partida por partida para que se van a dedicar. Temos unha primeira partida de 5.000 euros para xuros de demora por unha obra que tampouco ven aquí ahora a cubrir os 5 minutos, unha obra do ano 2020 que tería que estar recepcionada, terminada no 2021 e non estaba, e como non estaba, pois houbo que entrou na anualidade de 2022, había que facer outra modificación, o sea, pedir unha modificación de crédito para terminar de abonala. Incorporouse crédito en agosto, a factura presentouse en marzo, e aí si xéranse unhos intereses de demora que evidentemente tócanos, a empresa reclamounos e tócanos abonalos. Temos outra partida de 4.000 euros <clears throat> que é para o vestiario de persoal do pabellón dos Remedios, neste caso para operarios e monitores, que tiña unha, nos presupostos ten unha partida que conta con 1.000 euros de crédito inicial, e realmente necesitamos estes 4.000 euros pa roupa que xa se lles comprou neste caso. Despois temos unha partida de 25.000 euros Que é para gastos de diversas actividades deportivas, neste caso moi concreto, a participación dos nosos deportistas, alrededor de 140 deportistas nos Xogos do Eixo Atlántico que este ano tuveron lugar en Famalicao, entre Famalicao e Braga, é unha participación de feito exitosa en algúns dos equipos, é exitosa xa de por sí, porque son uns ourensáns que disfrutan, gracias ao seu concello, de unha actividade que van a recordar o resto da súa vida. Despois, suplementamos a partida presupuestaria que temos no San Martiño, que ten crédito disponible de 70.000 euros para este San Martiño que ven, 2024, dotando con 17.000 euros máis, porque, vendo as previsións de gasto do ano pasado, pois máis ou menos intuimos que por aí van os tiros e para ter un pouquiño a espalda cuberta con anticipación. Despois hai unha partida de 15.000 euros para arrendamento de maquinaria das instalacións. As instalacións, o sea, o equipamento deportivo da sala fitness do pabellón, evidentemente, os aniños van pasando e mentres non se saca o siguiente rating, e creo que no 2026, pois temos que ir repoñendo e necesitamos, de aí esta necesidade de esta modificación de 15.000 euros. Despois temos outra partida de 10.000 euros que é o suministro de enerxía eléctrica. Entramos no acuerdo marco da FEMP, que rematara en abril de 2023, renovouse ese acuerdo e, como os presupostos veñen de 2020, pois evidentemente o contrato dentro dese acuerdo marco ca FEMP, é superior ao que era no 2020, pois nesta cuantía de 10.000 euros. Despois temos os traballos da empresa de limpieza que para cubrir o actual custo do servicio de limpeza da instalación do CMD hasta finalizando ese exercicio, pois necesitamos 90.000 euros. Esta concesión todavía está en precario, estamos traballando na licitación, de feito trouxémola no seu momento ao CMD, tivémola por, neste caso, tanto Bloque como PSOE, Partido Popular, pois, decidiron que a sacásemos do orden do día, pois, en breve vamos a volver a traela, esperemos poñer eso xa o día como é menester. E despois temos unha partida de 330.000 euros para traballos realizados por outras empresas. Isto é o día a día, por nombrar algunhas, realizados por empresas e profesionais, que son cousas que non estaban no orzamento prorrogado, e que están vinculados habitualmente ao mantemento das instalacións. Chámense elevadores, instalacións de climatización, agua, liñas de vida. A maiores tamén o incremento das horas de socorrismo, porque no seu momento, todos sodes conscientes, os propios, había algúns monitores do pabellón que de algunha maneira facían labores de socorristas por unha sentenza xudicial, eles deixaron de facer esa labor, entonces aí incrementouse moi moito o gasto en socorrismo. E despois, pois, o das actividades dirixidas igual, as actividades dirixidas do pabellón dos Remedios, a verdade é que están sendo bastante exitosas, evidentemente os costos dispáranse, e de aí esa cantidad de 330.000 euros. En liñas xerais, este é un resumen así por encima dos expedientes que vos xa coñecedes, por eso pedimos o voso apoio á hora de facer esta modificación de crédito de 501.000 euros. Moi ben. Turnos, por favor, BNG. Sería señor Luis Seara, un segundo, por favor. Luis Seara do BNG, cando queira. Joder. Dous matices moi breves. Bueno, aí decía o presidente do Consello Municipal de Deportes que efectivamente o prego da limpeza que se retirou, nós pedimos a retirada outro día no Consello Municipal de Deportes, bueno, porque nós o que queríamos e o que pedimos e o que non aparecía recollido nos pregos era a garantía dos postos de traballo das e dos limpadores do Consello Municipal de Deportes, e temos preguntado cando vai a volver e si vai a vir exactamente o mesmo ou bueno, coas modificacións que garantan eses postos de traballo. E despois, en relación con outra das partidas, porque aquí desde hai creo que en algún pleno o alcalde decía que aquí as empresas non reclamaban xuros. Bueno, pois hai unha reclamación de xuros. Nós aquí imos a suplementar a partida con 5.000 euros para pagar os xuros de mora por unha factura da reforma do campo de Velle, pero hai outras dúas que van a vir. Hai outras dúas que van a vir. Non agora, pero virán no futuro, non? Da mesma empresa. E hai outras dúas que xa non veñen porque caducaron, pero eso tamén quere dicir que aquí bueno, hai algo que fallou para non pagar en tempo e forma a esa empresa e ter que recoñecerlle. En total, 6.000, casi 600 euros de xuros. Imos votar a favor, eh? Moi ben, turno ahora do PSOE sería Natalia Benéitez, cando queiras. Bos días de novo. Esta modificación orzamentaria eu creo que xa é un clásico anual. Nos, como sabe o presidente do Consello Municipal de Deportes, xa votamos a favor dela o 28 de xuño de pleno, porque evidentemente todos estos gastos, con certos matices, responden ao axeitado funcionamento da Concellería de Deportes, máis concretamente pois as instalacións dos Remedios en moitos casos son gastos de carácter xeral. E, bueno, teríamos que matizar un pouco tamén o tema das contratacións, o que é a súa planificación e regularización, que por iso, pois, chegan facturas que se teñen que aboar tarde, mal e arrastro en algún caso, pola falta de un contrato xa, digamos que estable para o tema da limpeza, para as actividades deportivas, para o suministro eléctrico, como foi o caso. Pero, bueno, todo iso, eu creo que para iso estamos tamén, participamos no Consello Municipal de Deportes os partidos da oposición, o que queremos, loxicamente, que se regularice cas melloras correspondentes, ca adaptación de prezos tamén que se adapta aos tempos que corren, e, bueno, nos o que xa trasladamos, imos a votar a favor de todo isto, imos a seguir a colaborar para aportar, para mellorar esa planificación, esas axudas deportivas e de funcionamento das instalacións municipais. E, dende logo, pois, o que sí lles pediríamos é que contaran máis con nós e deran maior participación política nesa toma de decisións, porque está claro que o funcionamento non é malo, porque levamos anos nos que os diferentes xestores do Consello Municipal de Deportes e desa concellería, eu creo que fixeron un traballo razoablemente bon da man dos funcionarios e funcionarias municipais, pero, dende logo, que é mellorable. O noso voto é favorable, nada máis pola miña banda. Moi ben, Partido Popular a continuación será quen vai falar. Noelia, cando queiras. Eu, dende o noso grupo, pouco máis imos aportar a este expediente. Xa foi debatido no Consello Municipal do día 28 de xuño, pero que sí me gustaría, poderíamos dar moitos matices, pero non é o que toca hoxe, é o que sí me gustaría dicirlle ao concelleiro delegado de Deportes, se me escoita, que vostede acaba de recoñecer na súa intervención, non?, que é o problema que teñen para chegar a fin de ano e non ter unhos orzamentos aprobados. O acaba de decir vostede mesmo. Teñen problemas para chegar a fin de ano, eso fai que a xestión do CMD sea dificultosa ao longo do ano e que pasen as cousas que pasen e que as facturas tarden en pagarse ou tarden en levarse a cabo algunhas actuacións. Polo tanto, non sei a que esperan para presentar uns orzamentos e traelos, negocialos, sería o ideal e traelos a este pleno para a súa aprobación, porque eso facilitaría moitísimo a xestión para vostedes, pero facilitaría moitísimo os servizos que estarían a recibir os cidadáns de Ourense. Moi bien, va a dicir algo, non sei se en el segundo turno van a hablar ou no. Aníbal Pereira si va a decir algo de Democracia Ourensana y presidente del CMD, cuando quieras. Un segundo, son 4 minutos, aunque non se van a agotar, pero bueno. No, un minuto, simplemente agradeceros que votéis a favor de la propuesta y que de verdad que ponemos todos los medios, absolutamente todos los medios para hacerlo lo mejor posible. En lo que dice Natalia, yo creo que somos meridianamente transparentes todos los jueves en los consejos municipales de deportes. Tú me dices, debería desimplicarnos un pouquiño máis, home, pero é que os que estamos gobernando somos nós, sí que é verdad que diálogo, creo que sodes conscientes de que temos absolutamente todo o diálogo e máis si necesitades, pero despois a toma de decisións, evidentemente, ou por lo menos o intentar tomar esas decisións e buscar o apoio, ogallá que sempre fora como neste caso por unanimidade, ou se non o apoio de algún grupo político, eso xa é responsabilidade nosa. Bueno, hasta aquí nada máis. Moi ben, alguén quere dicir algo no segundo turno, por favor? Non? Vale, eu simplemente vou a dicir unha cousa,. O que dixo Luisa do BNG, eu non dixen que as empresas non reclamaban intereses, dixen que a maioría de empresas non reclaman intereses, que é distinto. Entón dicen, no, que aquí hai unhas empresas que reclaman intereses. Eu nunca dixen que as empresas non reclamaban intereses, dixen que a maioría non os reclamaba. E despois sí que teño que falar algo dun tema que non, a verdad que non se trouxo a pleno para falar del, pero que é un tema realmente moi interesante que a xente tiña que conocer tarde ou temprano e que é algo realmente que aconteceu curioso, creo que foi fai un mes no CMD. El CMD pois, son mini plenos, es un consejo, es un ente, bueno, aparte administrativo, aunque forma parte del Concello de Orense, y básicamente pues allí se trajo a licitar, creo que es la limpieza interior del pabellón de los Remedios, y esa limpieza está externalizada a una empresa desde hace ya bastante tiempo, bueno, a distintas empresas. Con lo cual se iba a volver a licitar para ver qué empresas ganaban. Y nos llamó la atención, increíble, algo impresionante, que el partido del BNG pidió que se retirara esa votación, traer ese expediente, y le fue secundado por el PSOE y por el BNG, perdón, lo hizo el BNG y fue secundado por el PP y el PSOE, y se retiró ese expediente. Y la argumentación que dijo Luis Seara fue realmente impresionante. Dijo, oiga, ustedes aquí hacen aquí una licitación a un precio muy ajustado, y esto no garantiza que esa empresa mantenga todos los puestos de trabajo. En concreto se refería a una persona, creo que hacía alusión a una persona que podía no renovársele y que podía esta persona pues estar despedida porque el precio de licitación no iba a cubrir todos los gastos y en concreto esta persona pues podría quedar despedida. O sea, el BNG preocupándose del puesto de una persona, que luego al parecer nos enteramos, y no sé si es de la CIGA, esa persona, algo así. Es decir, no solo se preocupan en enchufar a gente en el ayuntamiento de Ourense, sino que además se preocupan de que las licitaciones salgan lo suficientemente caras como para que se emplee a gente, sean necesarias o no. Es decir, si mañana aparece una empresa y digo, nosotros somos capaz de limpiar este edificio con 5 personas en vez de con 7, el BNG dice, no, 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 que quedan fuera esas 2 personas. Oiga, ¿desde cuándo hay que licitar para mantener los puestos de trabajo de sus amigos? Habrá que licitar por el servicio que se paga. Oiga, yo quiero limpiar este edificio, deme precio. No, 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 a mí no me dé precio. A mí cúbrame las nóminas de toda esta gente, incluidos mis amigos, sean necesarios o no. Nosotros nos quedamos realmente alucinados. Y resulta que el PSOE y el PP, por complejo de con los trabajadores, no sea que nos critiquen, le secundaron. Algo increíble. Ahora las licitaciones no se deben sacar según las necesidades del ayuntamiento. Se deben sacar para que mantenga la nómina de los amigos del partido. Impresionante. Bueno, pues vamos entonces a votar este punto, que sería el punto número 5, que sería el 4M. Votos a favor, unanimidad de los presentes. Y nos vamos ya con el último punto del orden del día, que sería una solicitud de retención de crédito para el pago de retribuciones variables, pluses de nocturnidad y festividad, devengadas por personal municipal en los meses de febrero, marzo y abril y mayo de 2024. Tiene la palabra este expediente, cuidado, es distinto, perdón, aquí, porque es distinto a los 5 anteriores. Antes de nada tenemos que hacer la ratificación de la inclusión en el orden del día porque está sin dictaminar en la comisión de pleno, con lo cual viene aquí y necesita, creo que es mayoría simple, para que siga adelante este punto. Con lo cual, lo primero que vamos a hacer es ratificar la inclusión en el orden del día, ¿vale? Entonces vamos a votar, por favor. ¿Votos a favor? Es BNG, PSOE y Democracia Orensana a favor. Votos en contra, ninguno, y abstención del Partido Popular. Y ahora sí que ya tiene la palabra el señor secretario para el dictamen. Para leer la propuesta del alcalde. Un segundo. Un segundo va a hablar el señor interventor, pero creo que debería hablar después de la propuesta, porque supongo que... Sí, no, estoy totalmente de acuerdo. Perdón. Primero va a hablar el señor secretario y luego el señor interventor. Y antes hablaré yo también. Proposta da Alcaldía. Concluída a tramitación do expediente de referencia e visto o informe emitido polo Coordinador Xeral da Administración Municipal de data 17 de xullo de 2024, esta Alcaldía propón ao Pleno da Corporación, a seguinte proposta de acordo. Primeiro, declarar que o rexeitamento por parte da Intervención Xeral da sinatura dos documentos de retención de crédito para os pagamentos dos pluses de nocturnidade e festividade do persoal municipal pendentes de pago ao día da data, correspondentes aos meses de febreiro a maio de 2024, en unión do manifestado nos informes 39 e 45/2024 da Intervención Xeral, constitúe un reparo suspensivo á autorización, disposición e recoñecemento dos ditos gastos de persoal baseado en insuficiencia de crédito orzamentario. Segundo, levantar o dito reparo suspensivo ao considerar acreditada no expediente a existencia de crédito adecuado e suficiente para a autorización, disposición, recoñecemento e pago dos ditos gastos, de acordo co informe da Dirección Xeral de Recursos Humanos de 17 de xullo de 2024, ordenando a continuación da tramitación do procedimento. E terceiro, de ese traslado á Intervención Xeral, á Tesorería Xeral e á Sección de Persoal Laboral, Nóminas RPT para o seu coñecemento e efectos. Bien, pide la palabra el señor secretario, que no tiene la palabra por alusiones, solamente la tienen los miembros, los políticos, pero sí que puede intervenir si nos quiere advertir de temas legales, jurídicos o algo así. Así que le vamos a dar la palabra para ese tema. Sí, pois, bos días a todos. Antes de nada, moitas grazas por facilitarme o uso da palabra. Entendo que a xente cando fala, pois, se entende mellor que cando non pode falar. Señor secretario, señor interventor, usted no está aquí para dar opiniones. No, yo no le voy a conceder la palabra para dar opiniones, ni para aludir, ni para emitir juicios, ni nada. Está aquí para simplemente hablarnos de expedientes, de si tiene que advertirnos de alguna legalidad, ilegalidad o algo así. Pero no está aquí para emitir sus juicios de valor. Para eso no se le da la palabra porque la ley no le autoriza a tener la palabra en los plenos. ¿Vale? Entonces, por favor, continúe. Sinto rebatirlle con todos os respetos, pero eu cando falo opino, non sei outra forma de falar. Hai outros que berran e outros que falan de outra maneira. Eu cando Sí que por aí le tengo que cortar la palabra, señor interventor, ¿eh? Por favor, cíñase a la ley. A la ley. Pois, tentando ceñirme á legislación vixente, eu quería facer unha serie de puntualizacións con respecto ao punto da orde do día que se trae. Tentaré ser breve, porque non quero entrar en debates técnicos nin en polémicas xurídicas, pero as matizacións virían por tres lados. A primeira delas é que a punto ou a denominación que recibe o punto da orde do día non se corresponde co seu contido. A punto da orde do día falase dunha solicitud de reces e logo a proposta de resolución falase do levantamento dun reparo suspensivo. Pois ben, o que teño primeiro que manifestar é que a semana pasada é certo que a intervención municipal formulou un reparo suspensivo de pleno por valor de 8 millóns de euros con respecto á urbanización do parque de Cotocanedo. Pero, baixo ningún concepto, a intervención municipal realizou un reparo con respecto ao pagamento dos pluses de nocturnidade e festividade. De feito, hai algún deles que se están a tramitar, en turismo e en cultura se están a tramitar. Non se están a tramitar en determinadas áreas de gasto onde, a xuicio da intervención municipal, non hai consignación orzamentaria ou, cando menos, non existen medios de acreditación da suficiencia de crédito. E a partir de aí, xa remato, me gustaría manifestar tamén que existe escaso rigor técnico na formulación da proposta de resolución, porque se fala de autorizar un gasto, pero non se especifica ningún importe nin as partidas ás que apuntan. Nada máis, moitas gracias. Ben, tiene la palabra Tamara Silva. 5 minutos. De Democracia Ourensana y del Grupo de Gobierno, Tamara Silva, cuando quieras. Vale, moitas grazas a todos. Ben, como xa leo o señor secretario, aquí o que traemos é a orden do día no punto 6. Vamos a retrotraernos ao principio. Porque isto, a ver, estamos aquí como consecuencia da retrotracción do capítulo 1 do orzamento de 2020 ao 2014. Vale, a dotación de gastos para persoal. Do 2020 ao 2014 hai un importe inferior a 3,6 millóns de euros. Esta reducción deu lugar a que sexa insuficiente o crédito para pagar todo o que nóminas conleva, retribucións fixas, variables, novas incorporacións, programas, etc. etc. Ben, seguindo o criterio exposto pola viceinterventora ou interventora en funcións no mes de maio, se realiza un cálculo exacto do que serían as nóminas, exacto, do que serían as nóminas ata o 31 de decembro de 2024 das retribucións fixas. Calculado isto, se observa Que se pode facer un RC de todo o ano das nóminas fixas por un importe de 22.685.000 euros, encima redondeando á alza, porque era os cálculos exactos de 22.470.082,08 euros. Polo tanto, estes créditos solicítase un RC, créditos retiros, nóminas fixas garantizadas, porque se ten un RC non se poden usar para outra cousa. Bien. Deste xeito, unha vez retidos este diñeiro, tamén se pode observar que con respecto ao orzamento de 2024, 2014, que era de 34.716.997,16, dá un remanente de 2.047.000 euros, máis 2.047.114,26. Cálculos exactos, 2 e 2 son pa min, para ti e para o resto. Bien, pois se temos este remanente, o que considerou este goberno municipal, é que se podían pagar os pluses, porque están recoñecidas como unhas retribucións fixas de policías e bombeiros, dende o mes de febreiro ao mes de marzo nun primer momento. E o xefe de persoal naquel entonces solicitou o RC, que parte de intervención, foi devolto porque non consideraba correctos os cálculos do persoal de xestión ou non daba por certos os cálculos exactos do persoal de recursos humanos. E aparte, apuntaba a que non existía unha D que garantizase este pago. Os ADs fanse sobre os RCs. Se tes o RC que garante o pago, o AD ou o ADO, como recolle a base 27, tamén o garante. Ben, seguimos. Foi devolto. Unha vez máis, Recursos Humanos considera que estes cálculos están feitos, que se poden pagar, e volve a presentar un novo RC, neste caso non só de febreiro a marzo, senón de febreiro a xuño, porque cun remanente de 2 millóns, logo dos novos cálculos, 1.953.009,45 euros, se poden pagar os pluses de policías e bombeiros de febreiro a xuño, que ascenden a 300.000 euros, algo máis de 300.000 euros. Este novo informe, donde se solicitaba un RC para poder pagar estes pluses, volve a ser devolto desde intervención, pero non fiscalizado, non rexeitado, simplemente devolto, porque considera rexeitando os oportunos RCs para retribucións variables, porque estes foron rexeitados pola intervención. Primeiro, porque non había un AD, que como xa expliquei, segundo a base 27 deste Concello, non é preciso. El nos seus informes fai alusión a unha base estatal, a unha orde estatal, pero que a base 27 deste Concello di que non son requerimento para poder facelos. Se nós temos 1.900.000 e queremos pagar os pluses que son 306.457,18, volve a ser devolto, sen fiscalizar, segunda vez. Ben, novamente intervención rexeitou isto porque considera que non hai ADES, pero é que non é obrigatorio ter ADES segundo a base 27. Resumindo, lévanos a dúas cuestións, unha de fondo e outra de procedimento. Por un lado, temos crédito para pagar os pluses ou non hai crédito? Recursos Humanos di que sí. O anterior xefe de Recursos Humanos, a encargada de nóminas do Concello, o actual xefe de Recursos Humanos e o xefe de Xestión Económica. Diferentes funcionarios, non só un. Din que si o hai. Intervención di que non sabe se o hai. Que facemos? Seguímolo aí, deixamos o RC no aire, deixámolo morrer, porque mentras tanto levan sin cobrar os pluses dende febreiro. Moi ben. Señor Seara. Bénega. Ben, pois efectivamente estamos aquí a raíz da sentenza que anula o capítulo 1. O que non di vostede é por que se anulou o capítulo 1 e quen é o responsable de que se anulara o capítulo 1. Claro, porque o responsable desa situación da anulación do capítulo 1 é conxuntamente Partido Popular e Democracia Ourensana. E son responsables porque no seu día foron advertidos de que si non había negociación cos representantes das traballadoras e traballadores, podía haber consecuencias, como así aconteceu. E a pesares das advertencias, fixeron caso omiso e decidiron tirar para diante. E claro, daqueles barros, estos lodos. O que vén a pleno, explicouno moi ben o interventor, é o levantamento de un presunto reparo por parte da intervención a xuízo do coordenador xeral enmascarado nun acordo de solicitude de retención de crédito para o pagamento dos pluses de nocturnidade e festividade correspondentes aos meses de febreiro, marzo, abril e maio de 2024. É curioso porque o propio City Manager, no seu informe, di: formalmente non existe reparo, aínda que na súa consideración estima que o hai e ademais suspensivo. Sácase da manga un reparo que só existe para el, para poder vir a este pleno e trasladar as culpas de que non cobren as traballadoras e traballadores aos demais, e tamén, e hai que dicilo claramente, para facernes copartícipes desa caza de bruxas que vostedes emprenderon contra a interventora hai meses. Ao noso entender, isto crea un precedente moi perigoso, xa que a partir de agora podémonos atopar nunha situación de que a devolución dun expediente por parte da intervención, por considerar que está incompleto ou mal conformado, poda entenderse como un reparo. Estaríamos, de facto, reinterpretando a lei e a función máxima do órgano fiscalizador. E por moito que o cargo de coordenador xeral sexa ocupado por unha persoa da escala de habilitados nacionais, nós creemos que hai unha clara extralimitación das súas funcións, porque a contabilidade, a súa levanza e desenvolvemento en relación coa execución do orzamento é competencia exclusiva da intervención municipal. E como este feito abre un precedente, creo que moi perigoso, nós pedímoslle ao alcalde que, en virtude das facultades que lle confire o artigo 14 da Lei do Consello Consultivo de Galiza, pida informe a ese órgano sobre este particular, porque esta non é unha cuestión menor. Isto afecta de cheo ás competencias e funcións do órgano fiscalizador. Por o demais, nada do que se vai a aprobar aquí ten sentido, nin vai servir, por desgraza, para que as traballadoras e traballadores cobren os seus atrasos en tanto non estea tramitada e aprobada definitivamente o expediente de modificación de crédito, e vostede sábeo. Poderíano traer aquí hoxe, sería o normal, unha modificación orzamentaria, pero prefiren optar pola táctica de culpabilizar a outros das desfeitas da súa xestión. En todo caso, eu plantexo esta disyuntiva. Se a vicinterventora informou favorablemente, sempre cando se garantira a reserva de crédito axeitada e suficiente para a totalidade dos custes retributivos e de seguridade social a todo o persoal. Si tal como di o coordinador xeral no seu informe, que tamén oficia director xeral de Recursos Humanos en funcións, analizadas as bolsas de vinculación, temos un saldo positivo? Por que isto? Por que non se pagaron os atrasos? Por que agardaron ata hoxe? Pois agardaron ata hoxe para evadir a súa responsabilidade, para compartir a súa responsabilidade cos demais e culpabilizar o resto da corporación da súa ineficacia e da súa incapacidade. A continuación va a hablar el Partido Socialista y es María, del PSOE. Cuando quieras. Grazas. Este expediente administrativo non é un expediente administrativo. Os expedientes administrativos teñen que ter unha memoria, unha proposta, os informes xurídicos, etcétera, etcétera. Este expediente administrativo comeza cun informe de intervención que é favorable ao pago das nóminas do mes de abril. Por que non se pagaron as nóminas cun informe favorable da viceinterventora en funcións? Unha muller fai un informe, 3 páxinas, 4 párrafos, dá unha resposta e dá as solucións. E logo armamos un expediente de 100 páxinas donde homes nos contan cousas. Pero o que non nos explican é que, como todos os problemas que ten este concello, comezan cunha teima do alcalde de Ourense, que é que non negociou o capítulo 1 no orzamento do ano 20. Caeu, non fai falla unha habilitación nacional para saber que no orzamento do 24, se se retrotrae o 2014, faltan cartos. É igual o que diga o coordinador da alcaldía ou non. Non hai exacta, aínda que este dotado, o capítulo 1 sempre, como é o capítulo de persoal, está sobredotado. O único relevante que se di neste expediente e que deberíamos de ter en conta todos os que estamos aquí é que os gastos de persoal teñen un carácter prioritario. O teñen xurídicamente, o teñen dende un punto de vista financieiro e, dende logo, deberían telo dende un punto de vista político. E dende un punto de vista político, o primeiro que ten que facer o Goberno municipal é traer a este pleno unha modificación de crédito para dotar o capítulo 1, xa que a sentenza e a caída do capítulo 1 é responsabilidade súa. Pero mentres nós discutimos, hai persoas desta cidade que ademais pertencen a servizos esenciais que non cobran as súas nóminas. E eu penso, e o digo con todo o respeto, que se as persoas que participan neste expediente ou en moitos outros levasen sen cobrar o seu complemento específico dende o mes de febreiro, haberían atopado unha solución moitísimo antes, e unha solución que nos gustase a todos. O coordinador da alcaldía, que é certo que é unha eminencia en dereito administrativo, a súa sinatura neste concello non serve para nada. A sinatura que conta é a do alcalde de Ourense, que non remitiu a nómina extraordinaria de policías e bombeiros ao Servizo de Intervención Municipal para que o interventor a puidese fiscalizar. E arman expedientes que non existen, que non habilitan crédito para pagar os pluses que se lle adebedan aos bombeiros e aos policías, e o único que queren é ter a quen culpar. Se o Pleno do Concello de Ourense aproba este expediente, bombeiros, policías e outro persoal municipal non pode cobrar os seus pluses, porque o alcalde de Ourense, xefe de persoal, ten competencias para emitir unha nómina extraordinaria e ter pagados estos pluses no mes de abril. Obviamente cun reparo de intervención, un reparo de intervención que con unha mínima valentía política podería levantar o propio alcalde. Estamos en xullo e os bombeiros e policías levan sen cobrar dende o mes de febreiro, e levan sen cobrar dende o mes de febreiro unha nómina que forma parte das súas retribucións fixas, en realidade, porque o que non estamos pagando é que haxa bombeiros pola noite neste concello. Ou que teñamos policías o 25 de xullo. E esa xente está traballando por o salario base e os seus complementos cun detrimento na súa nómina dende febreiro. Estamos en verao, pasaron 6 meses. E a solución é inventarse un reparo. O reparo non existe. Se este pleno declara o reparo, é un acordo nulo, porque non temos competencia para declarar un reparo. Este é o seu xeito de proceder. Se existe unha mínima posibilidade. Aínda me quedan 50 segundos, de verdad, sempre queres que remate antes do tempo. Se existe unha mínima posibilidade que con calqueira tipo de acordo as persoas que estén pendentes de pagamento, as nóminas, son nóminas de, os dereitos retributivos son dereitos constitucionais. É prioritario. É prioritario traer este pleno unha modificación de crédito para dotar o capítulo 1, non inventar un reparo, non buscarlle a culpa, botarlle a culpa ao interventor municipal, á intervención ou a quen sexa. É unha cuestión de ausencia de vontade política e de valentía política. E estos son os asuntos que sí que deberían de ter unha fiscalización prioritaria, sí que lle deberían de dar prioridade, porque o alumnado temos 20 minutos para contratalo, as orquestas do barrio da Ponte tamén, pero policías, bombeiros, persoas que traballan no fogar do transeúnte e todos os que están a facer horas. Digo que siempre consumes el tiempo, que me recuerdas a, me recuerdo a un concejal, Rosendo, que ahora está en la Diputación diputado, cuando estaba aquí de concejal, cuando alguien del PP no agotaba su tiempo, le decía, ¿por qué callaste? Ya se te quedaban 40 segundos. Hay que hablar todo. Pues estoy igual. Bueno, me han pedido ahí una parte del pleno que tenía mucho frío, con lo cual ahora estamos a nuestra suerte, lo hemos apagado ya, a ver si acá nos quedan 20 minutos, a ver si aguantamos el calor. Vale, ahora ya está apagado, ya estamos a nuestra suerte. Como dicen los americanos, you are in your own. Bueno, vamos allí. Entonces es el señor, por favor, Michinel. Cuando quiera, por favor. Buenos días a todos los presentes, aunque estemos ya acabando este pleno. No sé si las más jóvenes del lugar, Erea, Alba, Noa, se acordarán, había una serie hace años en la que dos investigadores del FBI buscaban fenómenos paranormales que nos adentraban en el mundo, un mundo fuera de la realidad, ¿no? Por tanto, María, yo no estoy completamente de acuerdo contigo en que esto no sea un expediente. Es un expediente X. Esto es una cosa inaudita. Ya el propio interventor, nada más empezar a hablar, lo ha dicho. Aquí, desde la propia redacción del punto del orden del día, entramos en un terreno bueno, que parece que está en una realidad alternativa, esa realidad alternativa en la que vive el grupo de gobierno, donde hay una legalidad alternativa, donde se permite a órganos manifiestamente incompetentes ejercer unas funciones que no vienen atribuidas por la ley y, por lo tanto, como dice María, pues estamos ante un acto nulo, estaríamos ante un acto nulo de pleno derecho. Claro, aquí, además, el alcalde, si realmente quiere pagar a los trabajadores, que, como ya han dicho, son personas que necesitan cobrar, personas que tienen nombres y apellidos, tienen nombres y apellidos y DNI incluso, que vienen en el propio expediente. Esto cae en manos de la Agencia Española de Protección de Datos y no sé yo lo que pasaría, pero bueno, esas personas que tienen que cobrar, el propio coordinador de la alcaldía le da las soluciones en su informe. Ordene el pago de las nóminas. Si hay un reparo, venga aquí con el reparo, y si no hay un reparo, pues a lo mejor estamos en el marco del artículo 28 del reglamento de 2017, omisión del deber de fiscalización, no tiene ni que venir al pleno eso. O en eso concuerdan la alcaldía, el coordinador de la alcaldía y la propia intervención, la modificación presupuestaria del capítulo 1, claro. ¿Por qué la modificación presupuestaria del capítulo 1 no está? Ya nos lo aclaró antes el alcalde, porque los malvados funcionarios no trabajaron a tiempo para que estuviera el 1 de marzo. A lo mejor es por eso por lo que no quiere pagarles, porque son malvados, pero tienen derecho a cobrar. Tiene las alternativas encima de la mesa. Utilícelas, se las ha dicho el propio coordinador de la alcaldía. El Partido Popular en este asunto le va a apoyar porque el Partido Popular quiere que se pague a los proveedores, quiere que se pague a los trabajadores del Concello, pero parece que quien no quiere pagarles es el alcalde. Cuando salga de aquí, ordene el pago de las nóminas, se puede hacer a través de una nómina extraordinaria, lo dice el propio coordinador en su informe. Hágalo, mande la intervención y si la intervención repara, traiga aquí el reparo. Es así de simple, nada más. Bien. Bueno, voy a hablar yo en este turno. Vaya. Nada, simplemente decir que estamos claramente, esto, señor Michinel, no es un expediente X, es claramente lo que los americanos llaman lawfare, que es guerra jurídica, y es básicamente pues, lo que muchas veces utilizan no los a veces los técnicos y otras veces los políticos para escudarse en algo. Por ejemplo, el Bloque, si quiere votar en contra de algo, dice aquí no hay seguridad jurídica porque se interpreta así, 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 y puede votar en contra de cualquier expediente por muy necesario que ellos puedan creer que es para la ciudad, ¿no? Entonces se escudan con eso. Con respecto a los técnicos, exactamente, pues es una guerra jurídica. Mira, me acusaban aquí de que yo no quise negociar el capítulo 1 de personal en su día y que por eso se vino abajo en su día. Yo no decidí nada. Quien decide eso realmente son los técnicos. Creo que entonces estaba Armando Gea de director de personal y Armando Gea, obviamente, toma decisiones políticas, pero en los temas técnicas no solemos meternos, ni él y yo, porque realmente no controlamos nuestro campo. Entonces, si Armando Gea le dicen un funcionario no hay que negociar este capítulo o ya está negociado tal, pues Armando Gea tendrá que hacer lo que le dicen realmente sus subordinados inmediatos. Entonces, no es culpa de Armando Gea ni es culpa de Gonzalo Jácome no haber negociado aquel capítulo que se viniera abajo y la sentencia viniera en contra. No es culpa nuestra porque no hemos tomado esas decisiones. Sí que somos responsables, repito, de la maquinaria del Concello, de cómo funciona, cómo va el transatlántico al cabo de un tiempo, sí que somos responsables de esos, no de cada decisión, y de aquellas decisiones que tomamos cuando bajamos a la arena. Por ejemplo, el tema de las fiestas, como ustedes bien dicen, yo bajo a la arena. El tema de los autobuses, que esperemos implantar las nuevas líneas en el 2025. Si las nuevas líneas son malas, será culpa mía. ¿Por qué? Porque están diseñadas prácticamente todas las líneas por mí, no por un gabinete de ingeniería técnica. ¿Por qué? Porque entendemos que del punto A al punto B non hai moito que discurrir, vale? Entonces hai temas en los que realmente sí somos responsables, pero otros no, y esto es un tema claramente de guerra jurídica. Aquí el señor interventor antes tomó la palabra para decir que esto realmente no estamos levantando un reparo suspensivo, no está, o sea, venimos aquí para levantar el reparo, un reparo suspensivo, es para lo que venimos aquí a pleno. Y el señor interventor nos informó y nos alertó que para nada se viene a hacer eso, que esto no es levantar un reparo suspensivo de pleno. Pero otro funcionario del Ayuntamiento de Orense, el coordinador general, dice que, de facto, a efecto, sí que estamos realmente, debido a las pegas y trabas que se han puesto, sí que es claramente un reparo suspensivo de pleno. Y por eso estamos aquí, porque estamos siguiendo lo que dice el señor Paco Cacharro. Y el señor interventor opina otra cosa. Y en eso realmente estamos en distintos ámbitos de distintos funcionarios del Ayuntamiento de Orense con estas guerras, por eso le llamamos lawfare, se le está llamando guerra jurídica. No, yo digo que esto es así, aquí hay un fallo, bla, bla, bla. Y otro dice, no, te equivocas, hay que ir por aquí. E al final realmente xa non se sabe nin quen ten razón nin quen non, por eso cuando antes decía, le comentaba a María cando estaba hablando, decía María eso, decía, joder, es que esto está mal, mira, es que xa non sei realmente ni por onde vamos, e máis con el cacao que hablábamos. Entonces, es un pouco a lo que estamos. Yo personalmente creo que lo que traemos aquí a pleno es lo correcto, siguiendo las directrices de Pau Gacharro, y otros partidos y el señor interventor pues opinan lo contrario, ¿no? Y realmente en eso estamos, en una guerra jurídica, y esto es lo que hay. Repito, yo no soy culpable del tema de no haberlo traído a pleno porque yo no tomé esa decisión, hice lo que en su momento mandaron los técnicos. Entonces, quien se equivocó realmente fue los técnicos. Nuestro delito fue, pues a lo mejor hacerle caso a los técnicos, es que era realmente nuestra obligación. Maldita sea, realmente sí se equivocaron, porque al final pagamos el pato todos. Bueno, pues nada más, vamos ya con el segundo turno, que serían 4 minutos. Y es Tamara Silva ya en el segundo y último turno, y como al final me dicen que se están asfixiando ahora de calor, volveremos a encender el aire si quieren, ¿no? Fíjese, fíjese, aquí también bajo la arena, soy el que enciendo el aire acondicionado. Bueno, Tamara, por favor. Grazas. Como xa apuntastes, efectivamente, o señor interventor non fixo un reparo. Porque non informa, porque se lle mandaron por dúas veces xa os RCs e non informa, eu creo que falo nun idioma paralelo a vos ou non nos acabamos de entender. A cousa é, hai cuartos, non hai cuartos. Temos un remanente de case 2 millóns de euros para poder pagar os pluses dende febreiro a xuño. Por que non está feita a modificación de crédito para pagar? Moi ben, a modificación de crédito, como xa vostedes saben, non se pode iniciar ata que cerre o exercicio. Cerrou en xuño, iníciase a modificación, xa se está a tramitar. Pero como moi pronto, ían a cobrar en setembro ou outubro. E nós solicitamos xa en maio que se pagasen os pluses de marzo, para que esta xente puidese cobrar dende entón. Dúas veces veu rexeitados os RCs. Dúas veces, pero non informa nin favorable nin desfavorablemente, simplemente os devolve, engadindo que non considera, non sabe se hai crédito. Hai moitos funcionarios que están a dicir que o hai, recursos humanos, a encargada de nóminas, para el eso non vale. Ben, cal é a solución entonces? Por un lado, intervención di, non sei se hai crédito, porque non di que non o haxa, Di, non sei se o hai, pide unha D que non vai aportar información a maiores do RC que xa temos. E por outro lado está a xestión, que di que sí se pode facer. Nestes casos, cando hai unha discrepancia entre xestión e intervención, se pode traer a pleno para que sexamos nós os que decidamos queremos lle pagar os pluses co remanente que hai ou non. Claro que temos que pedir a modificación porque non dá para pagar os programas, para pagar as extras, por cambiar do capítulo do 2020 ao capítulo do 2014. Para todo non dá, pero para isto sí. A decisión política é queremoslle pagar ou non lle queremos pagar. Por que se trae aquí un reparo, un levantamento de reparo? Por que non se fixeron os RCs? Que se poden mandar as nóminas? Claro que se poden. Pero entonces, que faría o señor interventor? Porque para facer as nóminas ten que ter un RC. Ah, pero é que o señor interventor non informa o RC. Que pensan? Que a nómina vai a reparar? Se non reparou os RCs. Seguimos esperando porque estamos en xuño e pedimos pagarlle marzo aos policías e aos bombeiros. Hai cuartos? Non os hai. Queremoslle pagar con eles ou non? Ou podemos seguir esperando a modificacións e a cábalas do señor interventor ou de quen sexa, que non se trata de puntualizar nesta persoa. Trátase, hai, non hai, queremos pagar ou non. Discrepancia, xestión, intervención, que nos resolve o pleno ou o alcalde. Neste caso, tratarse de insuficiencia de crédito, ten que ser o pleno. Estamos aquí, é unha decisión política. Queremoslle pagar co que hai no remanente ou non. A modificación de crédito estase a tramitar para pagar programas, incorporacións, extras e demais. Pero vámonos a setembro ou outubro. Queremos pagar marzo, porque hai cartos para pagarlle. Decidan. Moi ben. BNG, señor Luis Seara, por favor, cando queira. Decía vostede, alcalde, que baixa a area. Sí, baixa a area e suba aos palcos. E suba aos palcos das festas e, por certo, non lle gusta nada que outras persoas poidan exercer de pregoeiros. Si estamos falando de que hai unha guerra xurídica, si estamos falando... Escoite, alcalde, aténdeme a min, que despois xa lle comunican, xa lle dan polo pinganillo, xa lle din o que ten que dicir. Se estamos falando dunha guerra xurídica, eu creo que se xustifica máis que nunca o que nós acabamos de plantexar na primeira intervención, que se pida un informe ao Consello Consultivo. Nós témolo meridianamente claro, nós témolo meridianamente claro, pero sería bo disipar esa dúbida, porque o certo é que, xa o dixen antes, mire, a contabilidade, a súa levanza e desenvolvemento en relación coa execución do orzamento, compételle en exclusiva á intervención municipal, non ao city manager. Eu creo que eso deberíano de ter meridianamente claro. Mire, hai que pagar as nóminas e as nóminas íntegras ás traballadoras e traballadores, todos estamos de acordo niso. Os gastos, tamén se dixo aquí, correspondentes ás retribucións dos empregados, teñen carácter prioritario. Prioritario significa preferente, vale? Por tanto, si é preferente a respecto de algo. Bueno, pois moi preferente non debe de ser cando vostedes traen a este pleno 5 expedientes de modificación de crédito e ningún deles é para solucionar o problema do capítulo 1 que xeraron vostedes. E lémbrolle que a liquidación aprobouse hai un mes. E vostedes, efectivamente, podían ter pagado, pero hai que ter valentía para facelo, porque o alcalde pedía perfectamente, por decreto, levantar o reparo do interventor si este reparara o pago. Si este reparara o pago. Non dialoguen. Pero ao contrario, aquí o que se trata é de colectivizar a incompetencia, intentar enmarañar os demais neste pleno, e por eso ven a través dun presunto reparo suspensivo a criterio do City Manager. E o que pretenden facer hoxe é un procedimento absolutamente cuestionable, pero non é máis que un parche. Porque, por certo, e é unha das cuestións que tamén deberían disipar, cando se vai a dar cumprimento á sentencia que di que os pluses de nocturnidade e festividade teñen que figurar no complemento específico, é dicir, na parte fixa da nómina? Para cando, concelleira? Sí, xa, bueno, xa está, señor Seara. Xa está. Moi ben. Bueno, a verdad que nós podemos levantar un reparo sin ningún problema, pero para eso tería que existir o reparo previamente. E é o que lle decía Tamara, que non hai reparo. Vale? E faime gracia, claro, porque se se fai un reparo e se levanta xa está, pero o problema é que non hai reparo. E despois vou dicir outra cousa para que vexa a súa incoherencia. Usted ahora chámalle City Manager en vez de chamarlle coordinador general para desprestixialo. E entonces usted ahora, sí, home, pois dice Manager, porque o teu nome técnico é coordinador xeneral, vale, entonces, fíjese o que apela ao BNG, porque é moi interesante. O BNG dice que temos que, xa que hai unha guerra jurídica, que facemos? Vamos a aplazar máis isto, que esperen 2 ou 3 meses máis os policías e os bombeiros sin cobrar, porque vamos a apelar ao poder consultivo e pedirlle unha consulta que vai tardar 3 meses, que teñen 3 meses para dictaminar, 3 meses. Ben, e aquí é onde ven o dato. Pide unha información ao poder consultivo como si foran os cicuta. Oiga, o que digo o poder consultivo é Dios, é simplemente unha opinión non vinculante. Pero ojo al dato. Atención, saben ustedes quen está ahora no poder consultivo? Pois está, por exemplo, Juan Costas, que foi o asesor jurídico do Concello. É dicir, a mesma persona que vostedes estaban en contra dil, de todo o seu criterio todos estes anos, resulta que ahora é o Dios ao que lle vamos dicir opinión do que está ben ou que está mal. O sea, a persona que lle queren pedir opinión do que está ben ou que está mal é a mesma que decían, pero si este non ten nin puta idea, cando estaba aquí e nos facía os informes. Cando traíamos aquí informes do señor Juan Costas, o Bloque e o PSOE poñíano a caldo e decían que non valía pa nada. E ahora que o señor Costas está no poder consultivo ou no Consello Consultivo, oiga, vamos a ver que opina o Consello Consultivo e fagamos o que dice. Oiga, señor, eso chámase jeta ou estar todo xa directamente, porque válgame Dios. Vamos xa, por favor, ao turno do PSOE. Que, quen é? María. Non agotes os 4 minutos, xa cho digo agora. María, cando queiras. Decía a abuela de Armando Ojea, creo, que o que máis berra é o que máis medo ten. Pagarlle a xente ten carácter prioritario. O interventor municipal dilles que este que traen aquí non é o xeito de facelo. Cando o Pleno do Concello de Ourense a que lle arrogan a responsabilidade para ter exclusivamente a quen culpar dos seus erros, aprobe este expediente, os policías, os bombeiros, o persoal do fogar transeúnte non van cobrar os seus pluses. E no caso de que logren facer un pequeno apaño dos pluses do mes de febreiro, van ter o mesmo problema cos de marzo, cos de abril, cos de maio, cos de xuño, cos de agosto, etcétera, etcétera. E non se pode vivir así cando se trata dos soldos e os salarios das persoas. O expediente administrativo que vén a este pleno non habilita ao Concello de Ourense a arranxar este tema. Non imos poder pagar os pluses que se adebedan aos funcionarios e ás funcionarias públicas. Pero claro, como se trata de traballadores e traballadoras municipais, se existe unha mínima posibilidade de que con esta trapallada que non vale para nada, porque inventar un reparo que non existe, porque o alcalde de Ourense, que parece ser que non toma decisións, non sei por que non toma decisións, tendo en conta que o alcalde non sei que fai, aparte de escoitar. Non pode, legalmente ten que tomar o pleno, o ser con crédito, perdón. No dialoguen entre sí. É que eso sábelo. Se o interventor municipal di que non hai crédito orzamentario, que este non é o xeito e que non se van a poder habilitar os pluses así, non se pode facer así. Isto non é un expediente administrativo. No expediente administrativo había un informe da viceinterventora indicándolles o que tiñan que facer. Se non traen a este pleno unha modificación de crédito para suplementar o capítulo 1 e algún día non solucionan o tema da inclusión dos pluses nos complemento específico, porque de verdad o que non estamos a pagar neste concello é ter servizos de emerxencia pola noite, as fines de semana e os festivos. Non son cartos que cobren a maiores. Hai un erro xa de base nas súas nóminas que hai máis de 10 anos que non se solventa. E son persoas que teñen que reclamar xudicialmente cartos que son seus. E estamos aquí a discutir quen ten a culpa en lugar de sentarse a ver como se pode solucionar. Se existe unha mínima posibilidade de que do xeito que lles dé a gana solucionen este tema, non para este mes e non para un apaño, senón definitivamente. Son persoas cun dereito constitucional que é cobrar o seu salario. E estou segura de que se o alcalde de Ourense non percibira o seu específico, esto estaría solucionado en 10 minutos porque lle daría prioridade como lle dá a outras cousas. O coordinador da alcaldía di no seu informe que non tivo tempo de preparar a modificación de crédito porque está facendo outras cousas prioritarias, que entendo que é o alumeado de Nadal. Está en xestión económica. Ben, e di a concelleira que, aínda me quedan 30 segundos, que xestión económica e que nin sequera chegaron os pluses a xestión económica porque ninguén emitiu unha nómina para pagalos. Non pagan porque o goberno municipal e o xefe de personal e o alcalde de Ourense, Gonzalo Jácome, non lle interesa o máis mínimo este tema. E a culpa é única e exclusivamente súa. Bueno, dice, ¿por qué no hacemos eso en vez de sentarnos y solucionar este tema? Es lo que estamos haciendo. Vale, bien. Fíjate por dónde van. Es realmente exactamente la Biblia, Salomón. Oye, como el hijo no es mío, que lo partan en dos. Oye, para frenar este expediente, ¿qué voy a hacer? Como no lo haces de forma perfecta, como yo lo considero, no vamos a aprobar ahora este pequeño, si tú quieres llamarlo, apaño para que vayan cobrando los policías y los bomberos. No, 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 no. Aquí hasta que no se haga perfecto, no lo vamos a aprobar. Y con este argumento te voy a tener ahí varios meses, varios meses. Oye, que están sin cobrar. No, pero yo, hasta que no lo hagas perfecto, yo me amarro a eso, ¿no? Haces cantidad de no puedes hablar ahora. Haces cantidad de afirmaciones vagas, o sea, dices, es que cobrar es un derecho constitucional. Sí, ¿y qué tiene que ver? O sea, que cobrar es lo más importante, sí. Y somos seres humanos y también somos animales y vivimos en el planeta Tierra. Estás todo el rato haciendo afirmaciones que son realmente irrelevantes. La historia es que cobrar es fundamental y vosotros, por lo que veo, no sé si vais a absteneros o votar en contra, pero ponéis pegas. Pero antes de que hable el BNG, tú fíjate, María, antes de que hable el Partido Popular, para rematar el señor Michinel, que nos hablaba del expediente X, María, non dialoguen entre vostedes. Mira, María, fíjate a qué velocidad va todo esto, que antes dije que ibais a hacer un contrato nulo, no, que ibais a hacer tres todo rato nulo, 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 nulo. Fíjate a qué velocidad va esto, que ya me mandaron esto sobre el tema de Navidad que dijiste tú. No, solamente es para que veas cómo va, a qué velocidad va el mundo. Mira, escucha. La Navidad ha caducado, el contrato está anulado, no hay luces en la ciudad. Blog dice. Bueno, ya lo ves, ¿eh? Una canción de que el contrato está anulado, que es nulo de pleno derecho, como decía esto, o como se llame. Bueno, vamos con el último turno, Michinela, ahora para romper un poco ya el calor que algunas personas tienen en este pleno, aunque pusimos aire acondicionado. Por favor, Michinel, concluimos y ya después diré yo algo más y votamos. Cuando quieras. Partido Popular. Señor alcalde, son las 12:10. Si usted no alarga innecesariamente el pleno, como suele suceder, a lo mejor a las 12:15, más o menos, puede estar dando la orden de pago de esas nóminas mediante una nómina extraordinaria que podría ir a intervención con los plazos que hay de intervención, pues posiblemente, si hubiese un reparo, podría estar a tiempo para el pleno ordinario. Si no hubiese un reparo, imagino que acabará habiendo un expediente de omisión del deber de fiscalización y ese expediente tiene, bueno, pues un trámite que a lo mejor permitiría que la modificación que debería ser absolutamente prioritaria para incorporar al capítulo 1 estuviese ya terminada. Estas son las soluciones que le estamos dando desde el Partido Popular, ya que ustedes, como decía la concejala, estoy completamente de acuerdo, hablan en ese lenguaje paralelo o alternativo o viven en esa realidad sorprendente para que ponga fin a esta situación, para que pague a los trabajadores. Decía en una de sus intervenciones, Luis Seara hablaba de prestidigitación. La palabra prestidigitador viene del francés, aunque se incorporó desde el latín, porque el prestigiador era el que llevaba a cabo el prestigium. El prestigium era el acto final de los trucos de magia que sorprendía y embaucaba al público. Yo estoy de acuerdo, usted es un gran embaucador. Deje de embaucar a los trabajadores, deje de embaucar a los proveedores y, por lo menos, no intente embaucar al Pleno con expedientes de este tipo, por favor. Nada más. Es que al final no le entiendo, que van a votar en contra, ¿no? No. Es que, ves, tengo problemas de comprensión verbal. Bueno, pues nada. Esto, la analogía la vuelvo a rescatar con el tema del desierto. Oye, que hay que darle un vaso de agua a esta gente. No, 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 porque realmente sí, se lo damos ahora, pero ¿y mañana cuando vuelva a ser sed? Ahora no estamos solucionando el problema, entonces no le des el vaso de agua hasta que te solucionado realmente que venga el aprovisionamiento como Dios manda con un camión cisterna. Es básicamente la misma historia. Ahora estamos aquí con lo que nos han dicho los jurídicos y nada. La policía y los bomberos realmente dependen de las excusas que ustedes quieren dar. Van a cobrar tarde o temprano, pero bueno, cuanto antes mejor. Bueno, pues nada más. Vamos a votar el último punto del orden del Pleno, que sería el punto expediente Cívitas 2024-022-555. Es el punto número 6. ¿Vale? Votos a favor. Democracia Ourensana vota a favor. Votos en contra. Ningún voto en contra. Y abstención de los demás. Para este viaje non necesitábamos, como se dice, dicir, alforjas, no? Tanta... María, non había que acotar o tempo. Bueno, se levanta la sesión. Y que disfruten la fiesta del puente.